Bo día. Ábrese a sesión. A orde do día está publicada no Boletín Oficial do Parlamento, polo que non procedemos á súa lectura. Xustifican inasistencia e delegan voto don Brai Ruanova Vilarboas, que xustifica a súa inasistencia a este pleno, e delega o seu voto na deputada doña Ana Pontón Mondelo, conforme disposto no artigo 84.3 do Regulamento da Cámara. E, sin máis, comenzamos. Punto primeiro é o texto legislativo. Toma en consideración da proposición de lei orgánica para presentar perante o Congreso dos Deputados do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego de transferencia de competencias á Comunidade Autónoma de Galicia en materia de salvamento marítimo e loita contra a contaminación marina. Non se remitiu criterio sobre respecto á toma en consideración e para a presentación da proposición de lei ten a palabra doña Rosana Pérez Fernández do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidente. Moi bo día. Señorías, a Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral de Galiza recolle a última competencia transferida a Galiza. A última e a única do Goberno do Partido Popular na Xunta en 16 anos. Un pobrísimo balanzo que dende o BNG criticamos moitas veces, pero que tamén tentamos moitas veces modificar, traendo aquí proposicións de lei orgánicas de transferencia de competencias como a que hoxe imos debater e que, por certo, esta, en materia de salvamento marítimo e loita contra a contaminación mariña, non é a primeira vez que traemos. En concreto, dende o 2009 esta é a quinta vez que imos probar sorte, porque nós entendemos que as competencias en salvamento e loita contra a contaminación mariña teñen que estar residenciadas no país e non, como a toda agora, a 600 km de distancia. Mas non só intentamos en Galiza, tamén o fixemos en Madrid en varias ocasións. A última, moi recentemente, hai apenas unha semana, cando o BNG tratou de impulsar a transferencia a Galiza das competencias pendentes. O resultado foi sempre o mesmo, aquí e en Madrid. A negativa do Partido Popular e do PSOE a impulsar a negociación desas transferencias pendentes, mesmo os que aquí votan a favor e desvotan en Madrid, evidencia ao noso xuízo unha absoluta falta de convicción e de crenza no autogoberno por parte dos dous partidos políticos. O Partido Popular non ten aspiracións a respecto de desenvolver competencias, malia que comezou este ano, con toneladas de propaganda a este respecto e anunciando exixir competencias diante do Goberno central. E o Partido Socialista tampouco amosa moita convicción nin contundencia para cumprir e transferir as competencias pendentes. Vostedes saben que dende o BNG defendemos, tanto no político como no económico, que é prioritario avanzar no autogoberno, asumindo novas competencias que nos outorguen unha maior capacidade de resposta aos retos que temos por diante. En esta, a competencia en salvamento marítimo e loita contra a contaminación mariña, hai probas abondo, podemos remitirnos ao Prestige, que está na memoria de todos e de todas, pero tamén a moitos outros casos, para demostrar que é fundamental termos a capacidade para decidir e termos tamén os recursos financeiros para desenvolvela. E iso é, señorías, o que lles propoñemos hoxe. Dar un paso adiante, comezar a responsabilizarnos do noso para facer fronte a problemas que nos acucian dende hai décadas e aos que nunca se lles deu unha resposta caída dende outras administracións. Un país, señorías, con máis de 1.700 kilómetros de costa, con 128 portos e cunha frota pesqueira e marisqueira de preto de 4.000 embarcacións. Galiza, que non ten competencias en salvamento marítimo, malia que o artigo 29.3 do noso Estatuto de Autonomía recolle, leo literalmente, que
correspóndelle á Comunidade Autónoma Galega a execución da legislación do Estado en materias como salvamento marítimo. En xaneiro do ano 2019, o Partido Popular apoiaba unha proposta do BNG onde asumía que había que reclamarlle ao Goberno do Estado o máximo teito competencial para equipararnos a Euskadi e a Cataluña. Nós tamén queremos negociar a transferencia das competencias, de todas, decía o Partido Popular naquel momento. Pois, señorías, propoñémoslles que esta iniciativa de hoxe sexa un paso máis dentro da elaboración dunha verdadeira axenda galega de transferencias para incrementar o noso autogoberno e para termos cada vez máis ferramentas para desenvolver a capacidade que ten o país, que se demostra cada vez que os galegos e as galegas podemos decidir e marcar o noso futuro. Nos últimos 16 anos, vostedes, o Partido Popular, non só foron cómplices, senón que acataron sumisos unha estrategia recentralizadora nefasta para Galiza, que xustificaron primeiro coa crise e que despois tampouco correxiron. Señorías, temos razóns de moito peso para solicitarlle ao Estado a transferencia a Galiza das competencias en materia de salvamento marítimo e de loita contra a contaminación mariña. Simplemente o feito de termos a taxa de sinistralidade no mar máis alta de toda Europa e de sermos un dos puntos do planeta máis agredido como consecuencia do impacto das mareas negras debería facernos reflexionar. Poderíamos pensar que isto é porque somos o territorio polo que máis barcos pasan e con maior número de mercadorías perigosas, mas isto non é exactamente así. O punto que ten un maior tráfico e que concentra un número maior de mercadorías perigosas non é, como moitos poden pensar, o corredor de Fisterra, é Xibraltar. Entón, cal é a razón pola que esta realidade sexa a que temos nas nosas costas? Poderíamos falar con claridade dunha inadecuación da legislación á realidade galega ou duns servizos de salvamento dimensionados, pensados e estruturados tendo en conta cal é a realidade do noso país. O Prestige, señorías, foi o último polo de agora dunha longa lista que nos soa a todos. Poderíamos citar moitos outros, verdad? Marexeo, Casón, Urquiola, etc. Pero tamén hai outras catástrofes que son as vidas que se perden no mar e que levamos padecendo sobremaneira dende hai moitos anos. As propias estatísticas enumeran máis de 100 buques afundidos no que vai de século. E nós temos claro que esta traxedia é un problema estrutural que ten o noso país, que se repite ano tras ano e que necesita que lle poñamos solución. E para poñerlle solución temos que ter ferramentas e poñer en marcha un novo marco que teña en conta dunha vez a nosa verdadeira realidade, a realidade dunha costa que pouco ou nada ten a ver coa do resto da península. Ningún outro territorio ten preto de 4.000 embarcacións. En ningún se desenvolven actividades de alto risco no mar como que levan a cabo, por exemplo, os nosos percebeiros. Ningún outro ten 1.200 embarcacións auxiliares para un sector no que somos referente en Europa, o mexilloeiro, ou preto de 400 buques que faenan no litoral. E a toda esta realidade, a toda esta actividade que se xera nas nosas rías e arredor do noso litoral, hai que engadir aínda que ao ano circulan polo corredor de Fisterra sobre 12.000 buques que transportan materias perigosas como os hidrocarburos, como os levaba o Prestige, entre outros buques accidentados. Fronte a Fisterra circula o 70%, nada menos, do transporte marítimo europeo. Máis de 764.000 buques nos últimos 20 anos, dos que un de cada 3 transporta combustível e sustancias tipificadas como perigosas.
E a nosa realidade tamén é que no último ano 2024, neste ano anterior, Salvamento Marítimo auxiliou a máis de 1000 persoas en Galiza e actuou en incidentes marítimos en 77 buques mercantes e en 88 barcos pesqueiros. En definitiva, señorías, unha radiografía dun feito diferencial que fai que necesitemos adaptar o salvamento marítimo á costa do noso país. Desafortunadamente, a día de hoxe, son innumerables os exemplos que poderíamos poñer do feito de que non entender e non atender a realidade do mar en Galiza provoca problemas moi serios de seguridade. A limitación da potencia dos motores das embarcacións percebeiras, que pon en risco moitas vidas. A obrigatoriedade de levar elementos a bordo, botiquíns e moitos outros que non collen literalmente moitas das embarcacións que navegan nas rías. A distribución discriminatoria dos medios de salvamento marítimo. O funcionamento do sistema de socorro que provoca en moitas ocasións retrasos intoleráveis, xa que non é de recibo que cando un barco en Galiza emite un sinal de socorro, ese sinal vai a Madrid e en Madrid deciden que medios se mobilizan. Dende Madrid chaman ao Centro de Coordinación de Salvamento Marítimo en Galiza para que aplique esas decisións. En definitiva, un proceso inaceptável en pleno século XXI para salvar vidas no mar, onde cada minuto conta e pode ser decisivo. E logo, hai decisións absolutamente esperpénticas e indefendibles, como a de gastar 2 millóns de euros nunha base e 13 millóns de euros nun helicóptero en Ruibo, en Cee, en plena Costa da Morte, que segue sen ter unha base de salvamento e o helicóptero a día de hoxe ten base en Santiago. Un exemplo ben ilustrativo dunha inadaptación á nosa realidade e dunha xestión dos recursos públicos inadmisível. Por iso, nós defendemos estas competencias para desenvolver un modelo de salvamento de titularidade galega que teña capacidade de resposta inmediata. Un servizo público, universal e gratuito que deixe atrás ese modelo economicista que condiciona ata o extremo o salvamento, un servizo dotado acaídamente coordinado, sen dúbida, co resto dos servizos do Estado de Portugal e do resto da Unión Europea. Falamos, señorías, dunha proposta que é totalmente viável, legal, evidentemente, e que depende, basicamente, de que haxa vontade política, de que se queiran tomar as decisións aquí e de que o Goberno galego asuma as súas responsabilidades precisamente para mellorar a vida dos galegos e das galegas, nomeadamente dos homes e das mulleres do mar. Por iso, hoxe, solicitámoslles a todos os grupos da Cámara que non poñan impedimento a poder tratar este tema, a apoiar a súa toma en consideración, que é o que estamos tratando hoxe, e, posteriormente, a desenvolver un debate que atenda aos beneficios para a cidadanía galega. Hoxe, señorías, o País Vasco, por exemplo, xa ten transferida esta competencia, malia a ter unha costa infinitamente menor que a nosa, 246 kilómetros, 20 portos e unha frota pesqueira de arredor de 190 barcos. Euskadi vén de asumir recentemente a planificación, a coordinación e a prestación dos servizos de busca, rescate e salvamento marítimo nas augas interiores e territoriais, así como a potestade sancionadora. Neste caso, o Estado resérvase a capacidade legislativa e regulamentaria, a sinatura de acordos internacionais e a coordinación do control de tráfico marítimo, pero a operativa e os recursos destinados a rescates e emerxencias marítimas serán de control autonómico, de xeito que poida haber unha mellor adaptación ás particularidades da costa vasca e unha atención máis directa en seguridade e protección á súa xente do mar. Aquí, señorías, en Galiza, xa van moitas veces nas que o Partido Popular
impediu precisamente que Galiza acrecentase a súa capacidade de autogoberno, malia a faceren anuncios sistemáticamente en favor del que nunca concordan co que votan nin aquí nin en Madrid. Hoxe, señorías do Partido Popular, pero en xeral todas as señorías da Cámara, teñen unha nova oportunidade para poñerse do lado dos galegos e das galegas, dos seus intereses e, dende logo, unha oportunidade para demostrar aquí que realmente apostan pola capacidade de decidir deste país. Polo de agora, máis nada e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea, gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor López Font. Grazas, presidente. Bo día a todas e todos. O Grupo Parlamentario Socialista vai apoiar a toma en consideración desta proposición de lei porque entende que Galicia ten dereito a avanzar no seu autogoberno e a xestionar de forma máis próxima aquelas materias que afectan directamente a súa realidade económica, social e territorial. E poucas cuestións reflicten mellor esa realidade que a seguridade marítima e a protección do medio mariño, elementos esenciais para a vida, a economía e a identidade do noso país. Agora ben, este apoio non pode confundirse cun cheque en branco. Unha transferencia deste alcance exixe seriedade institucional, planificación e recursos, e o marco axeitado para abordarla é a Comisión Mixta de transferencias entre a Administración do Estado e a Comunidade Autónoma de Galicia, que é o instrumento constitucional previsto e o máis adecuado tanto desde o punto de vista legal como político para negociar con rigor técnico e financiero cada traspaso de competencias. A iniciativa presentada polo BNG propón que Galicia asuma as funcións de planificación, coordinación e prestación dos servizos de busca e salvamento marítimo, así como a prevención e loita contra a contaminación do medio mariño. Inclúe tamén o control do tránsito marítimo, a determinación de zonas de fondeo e manobra, a supervisión da seguridade portuaria ou a formación e titulación específica do persoal. Dito en termos prácticos, non se trata só de rescatar persoas en perigo no mar, senón de asumir o control operativo da seguridade e da xestión marítima en todo o litoral galego, dispor de medios propios, coordinar as emerxencias, xestionar remolques, manobras, mercadorías peligrosas e vertidos, e mesmo elaborar un plan galego de salvamento e de loita contra a contaminación, que debería integrarse na rede nacional europea. Estas son competencias de enorme complexidade técnica que hoxe desenvolve o organismo estatal Salvamento Marítimo Sasemar con máis de 1.500 profesionais, 3 centros de coordinación en Galicia, Fisterra, A Coruña e Vigo, helicópteros, embarcacións e sistemas de comunicación modernos e especializados que permitiron salvar máis de 1.000 vidas só no 2024. Replicar ese dispositivo exixiría un investimento moi elevado, persoal especializado e unha estrutura organizativa da que a Xunta de Galicia a día de hoxe carece. O Servicio de Gardacostas, que conta actualmente con un 230 empregados, cumpre un papel fundamental nas nosas costas, pero non dispón aínda dos medios ni as capacidades para asumir a totalidade destas competencias. Os socialistas votamos a favor da base permanente de salvamento na Costa da Morte.
En todo caso, se a Xunta de Galicia realmente ten vontade de asumir estas competencias, algo que, visto o rumbo dos últimos anos, non está en absoluto claro, debe demostrarlo con feitos, porque non abonda con reclamar unha competencia para tela nominalmente. Hai que exercela de forma efectiva e hai que facelo con responsabilidade e preparación, non escorrendo o bulto nin botando balóns fora cando toca actuar. Iso requiere unha planificación previa seria, cunha avaliación técnica, orzamentaria e operativa que garanta que cando chegue o momento Galicia poida asumir o salvamento marítimo con todas as garantías e que non nos volva a pillar o touro como acontece coas competencias de ordenación do litoral. E agora, señorías, o PP pretende poñerse a medalla do defensor do autogoberno, pero pregúntame, que fixeron en 16 anos de goberno? Cantas competencias solicitaron formalmente ao Goberno de España? O Goberno de Touriño conseguiu 13 transferencias. A realidade é teimuda. A única competencia transferida é a do litoral, que nós sempre defendemos, pero sobre a que estaremos moi vigilantes porque temos fondas dúbidas cando vemos a conselleira de Medio Ambiente defender con tanta contundencia a legalización de todas as construcións e dos chiringuitos nas praias, mentres non amosa a mesma firmeza á hora de reforzar a protección ambiental de Galicia. Fala do refuxio climático galego, pero non acode ni a cimeira de clima a que foi convocada polo Goberno de España. Outro plantón, un máis dos que xa nos ten acostumbrados o Goberno galego do PP. Plantón no Consello de Política Fiscal e Financiera, plantón nas comisións de coordinación de emerxencia, plantón no reparto solidario dos nenos e nenas migrantes que chegan a España sen nais ni pais. Son exemplos dunha constante falta de lealdade institucional e dun seguidismo total de señor Rueda ao señor Feijóo. Feijóo manda, Rueda obedece e Galicia perde. Iso é defender Galicia? Non, porque o verdadeiro autogoberno deféndese nas mesas de diálogo, reclámase nas comisións bilaterais de transferencias, poñendo a Galicia na cabeza e no corazón, non en roldas de prensa. Deféndese con propostas serias, non con discursos de confrontación. E a proba de que se pode avanzar con diálogo e con sentido de país é o acordo do 5 de maio de 2025 na Comisión Bilateral constituída arredor da Lei de Medidas do 2025 na que se chegaron a acordos en 5 dos 7 artigos cuestionados. O mismo espírito de cooperación co que se están reclamando outras competencias como as aeródromos que non cesan de interese xeral, as de meteoroloxía ou as de permiso de traballo das persoas migrantes. Por tanto, a pregunta non é se Galicia debe ter máis competencias. Unha pregunta a que nós sempre respondemos que sí, senón se pode asumilas hoxe con garantías. E a resposta, honestamente, é que aínda non. Para poder facelo, sería imprescindible un proceso de transferencia gradual, cun acordo técnico sobre infraestructuras, medios e persoal, acompañado dunha financiación suficiente e estable. E ese traballo só pode facerse no ámbito da Comisión Mixta de Transferencias. Ao mesmo tempo, debemos ter claro que, tal e como se evidenciou nas negociacións entre o Goberno Central e Euskadi, é previsible que o Estado queira manter o control sobre determinadas competencias claves, como a capacidade legislativa básica, os acordos internacionais, a planificación nacional de salvamento marítimo e o control de tráfico marítimo, entre outras. E este posicionamento é lóxico e razoable, pois falamos dun sistema que debe funcionar como unha rede única de seguridade. Non se trata con iso de limitar a autonomía de Galicia, senón de evitar fallos de información e de planificación nun ámbito que require interoperabilidade, coordinación e respostas rápicas
rápidas e unificadas. Por tanto, defender que o Estado manteña certas capacidades non supón impor unha tutela sobre o Goberno galego, senón crear un complemento necesario para o seu correcto desenvolvemento a través dun modelo de colaboración no que, por unha parte, estea asegurada a unidade operativa en todo o Estado e no que, polo outra, se xere un marco no que Galicia poida exercer plenamente as competencias que hoxe se propoñen asumir. Os socialistas cremos, en resumo, que Galicia debe xogar un papel máis activo na xestión da súa seguridade marítima, pero que ese protagonismo debe construírse sobre bases sólidas. Por iso, consideramos que o camiño debe pasar, en primer lugar, por abrir formalmente unha negociación na Comisión Mixta de Transferencias, na que se realice un estudo técnico e económico desta materia e, en segundo lugar, por unha aposta clara e decidida da Xunta para reforzar o servicio de gardacostas dotando de máis medios humanos, materiais e tecnolóxicos que lle permitan asumir os recursos e as funcións que poida transferir o Estado e reforzar a cooperación con salvamento marítimo estatal, mellorando a coordinación dos medios, os protocolos de actuación e a resposta ante emerxencias. Ese é o modo de avanzar no autogoberno, con diálogo, planificación e lealdade institucional, non con xestos simbólicos. Galicia necesita competencias, sí, pero tamén medios para exercelas. Por todo iso, o Grupo Socialista votará a favor da toma en consideración desta iniciativa, porque comparte o obxectivo político de reforzar a capacidade de decisión de Galicia e o seu papel na seguridade marítima, pero tamén advertimos que se quere seguir contando con o noso apoio, o camiño debe ser o do rigor técnico, a cooperación institucional e a planificación a medio prazo. Queremos unha Galicia con máis competencias, sí, pero tamén con máis recursos, máis preparación e máis responsabilidade. Unha Galicia que asuma o seu papel na xestión, na seguridade marítima e da protección do mar con solvencia, pero que tamén o faga en cooperación leal co Goberno de España, porque esta é unha materia que exixe coordinación, profesionalidade e rigor. Non podemos permitirnos perder unha soa vida nin danar o noso ecosistema por fallos de comunicación e planificación entre administracións. Grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Fidalgo. Gracias, señor presidente. Moi bo día. Hoxe estamos aquí a debater unha proposta que non é nova nin innovadora. Xa a escoitamos no 2003, no 2010, no 14, no 19, e sempre coa mesma formulación, os mesmos argumentos e a mesma desconexión coa realidade legal e operativa. Porque repetir unha proposta 1000 veces non a fai máis viable, señora Pérez. E se non se fixo nin en Galicia, nin en ningunha outra comunidade autónoma, non é por falta de vontade política, é porque o salvamento marítimo ten límites constitucionais, internacionais e operativos moi claros. Estamos a falar dunha actividade que require resposta inmediata e coordinación total nunha zona de responsabilidade de máis de 1,5 millón de quilómetros cuadrados. Unha área que implica tratados internacionais, cooperación coa Organización Marítima Internacional e coa Unión Europea. Por iso, se ningunha comunidade autónoma en España, nin Euskadi, nin Cataluña, nin Canarias,
ten transferida esta competencia non é por falta de ambición política, senón porque non é viable. Señorías, o que hai en Euskadi é un principio de acordo que non supón unha transferencia plena da competencia de salvamento marítimo. O País Vasco só asumiría a xestión operativa en augas interiores. Non se transfiren bens nin persoal. E o Estado mantén todo o esencial: lexislar, coordinar a resposta nacional, aprobar o plan de salvamento e controlar o tráfico marítimo. Así que, señores do BNG, deixen de vender como modelo algo que na práctica segue dependendo de Madrid. Galicia, señorías, non está agardando a que lle dean competencias. Galicia foi pioneira no salvamento marítimo en España. A Xunta creou en 1990 o Servicio de Salvamento Marítimo de Galicia, antes que existise en 1992 Sasemar a nivel estatal. Fomos a primeira comunidade con centro de coordinación autonómico, con embarcacións e helicópteros propios. Levamos máis de 35 anos salvando vidas, protexendo o noso mar e actuando con eficacia no litoral galego. Hoxe, o Servicio de Gardacostas é referencia nacional e internacional, con capacidade de resposta inmediata e coordinación exemplar, operando as 24 horas do día e os 365 días do ano. Por iso, cando o bloque negacionista galego ven aquí a falar como se Galicia fose unha espectadora, están facendo o que mellor saben facer: confundir, enganar e mentir. Galicia, señora Pérez, non é espectadora. Galicia leva 3 décadas liderando o salvamento marítimo. E por iso tamén, cando propoñen crear novas estruturas, duplicar administracións e fragmentar a coordinación, non están mellorando nada. Están poñendo en risco un sistema que funciona. Porque cando hai unha emerxencia no mar, o que importa non é quen ten a competencia escrita nun doga ou nun boe, senón quen chega antes e salva vidas. E xa que falamos de responsabilidade, permítame lembrarlles algo que pasou hai moi pouco tempo. A crise dos pellets, provocada polo accidente do barco Toconao en Portugal. Deste olvidouse, señora Pérez, do barco Toconao. Foi unha crise ambiental seria que requería coordinación, información clara e rigurosa. E mentres a Xunta traballaba con medios, con gardacostas, con coordinación e con transparencia, BNG e PSOE, que fixeron? Verter bulos que danaron a imaxe de Galicia. Mentres uns limpiaban as praias, as xuventudes do Partido Socialista colgaban en redes unha foto dun peixe de Sri Lanka tomada en 2021, dicindo que era Galicia. E o BNG o mesmo, cunha foto feita en Texas, como se fose dunha praia galega. Isto é que fixeron vostedes, señores do BNG e do PSOE. Non o esqueceremos nunca. Permítanme tamén lembrar algo importante. Cando hai oportunidades de avanzar en autogoberno, non todos actúan igual. Cando se aprobou a Lei do Litoral, unha lei histórica para Galicia, BNG e PSOE abstivéronse, se puxeron de perfil, non apoiaron unha transferencia real, útil e concreta. E agora veñen a falar de autogoberno con propostas que saben perfectamente que non teñen percorrido constitucional nin operativo. O Partido Popular de Galicia ten unha posición clara e coherente. Galicia non renuncia máis ao autogoberno. Galicia quere transferencias reais, útiles e exercibles. Aí está a nosa reclamación da AP9, bloqueada no Congreso con máis de 60 prórrogas do prazo de enmendas. Aí están as peticións de traspaso en aeródromos e permisos de traballo, que teñen un impacto real e directo. E aí está tamén o acordo coa Administración Central para iniciar canto antes mesas técnicas e avanzar nestes traspasos. Iso é autogoberno real, non pancartas, nin fotos falsas, nin manipulacións.
Pero hai algo, señorías, que tamén debemos dicir con claridade. O BNG tan bravo en Galicia e tan manso en Madrid. Aquí fan discursos inflamados, pero alí seguen sostendo a Pedro Sánchez e ao Partido Socialista, o partido das chistorras, o partido que cheira a escándalo e a corrupción. Esas son as contradicións e a hipocresía do Bloque Nacionalista Galego, que presumen de fascismo, pero que despois chaman fascista a Premio Nobel da Paz María Corina Machado. Os que reciben en Bilbao instruccións de Bildu, herdeiros dos terroristas da ETA. Para qué? Porque os xefes do BNG mandan a citar a rúa os xefes do BNG. Pretenden traer a Galicia a cale borroca vasca. E xa lle adiantamos que o Partido Popular de Galicia non o vai a permitir. Esta é a foto da vergoña, señores do BNG. Estas son as fotos da vergoña. Así é. E mentres vostedes se alporizan, manipulan e se contradín, Galicia segue traballando e avanzando con seriedade e estabilidade. Porque Galicia calidade tamén é ter unha administración ordenada. E ter unha administración ordenada significa, por exemplo, aprobar uns orzamentos en tempo e forma. E iso, señorías, que é o que dá? Dá estabilidade. E estabilidade significa fiabilidade. E fiabilidade significa confianza en Galicia, confianza para investir, para crecer e para garantir servicios públicos de calidade. E fronte a esa incoherencia do Partido Socialista e o oportunismo do BNG, o Partido Popular aporta o sentidiño. Defendemos o mellor para Galicia, aquí, en Madrid, en Bruselas e en calquera parte do mundo. Sen dobres caras, sen falsas pancartas, con feitos. Galicia necesita avanzar con pasos firmes. O que necesitamos é máis medios, máis coordinación, máis eficacia. E para iso temos o Servicio de Gardacostas, un servicio pioneiro e recoñecido que leva 35 anos protexendo o noso litoral. Non necesitamos duplicar mandos nin crear organismos novos que só servirían para xerar confusión en plena emerxencia. Por iso, señorías, non imos apoiar esta proposta. Non porque non queiramos máis autogoberno, ao contrario, senón porque esta iniciativa non mellora nada, non é viable e non responde ao interese real de Galicia. Separar o salvamento marítimo e a loita contra a contaminación contravén os compromisos internacionais que exixen un coordinador nacional único nestas materias. Apostamos por intensificar a coordinación entre Salvamento Marítimo e Gardacostas de Galicia, un servicio exemplar e singular en toda España para mellorar aínda máis a resposta ante as emerxencias e episodios de contaminación. A seguridade marítima, señorías, non se improvisa, nin se fragmenta, nin se manipula. Galicia non precisa que lle dean leccións. Galicia leva 35 anos protexendo o seu mar, salvando vidas e liderando desde a responsabilidade. Galicia ten un servicio que funciona. Nada máis. Gracias. Grupo autor da proposición, Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pérez Fernández. Grazas, señor presidente. O que é, señor Fidalgo, unha auténtica desconexión da realidade é, entre outras moitísimas cousas, o seu discurso. Utilizan para todo o mesmo discurso
Están vostedes para falar de pancartas, de terrorismo e de non se sabe cantas cousas que falou aquí. Están vostedes para falar diso ao mesmo tempo que se está xulgando a Gürtel. Recorda vostede ao señor Pablo Crespo. Estáse xulgando neste momento. Recorda vostede ao señor Pablo Crespo, o responsable de organización do Partido Popular de Galiza. Lembrao. Un señor que acaba de recoñecer diante do xuíz os delitos de fraude fiscal e de blanqueo de diñeiro da trama do Partido Popular. Están vostedes para falar de pancartas. Eso sí que é estar desconectado da realidade, absolutamente desconectado, é vivir en outro planeta. E fala vostede do servizo de gardacostas, dice vostede que Galiza non necesita pedir competencias porque Galiza é pioneira en materia de salvamento marítimo. Poderíamos falar largo e tendido de todas as deficiencias que ten o servizo de gardacostas de Galiza. Para exemplo, moitas das iniciativas que temos levado á Comisión 8 sobre, por exemplo, por poñer a privatización absoluta dos medios de helicópteros e que non sei por que lle dá a cabeza. É que o propio presidente Rueda recoñeceu públicamente que a empresa fora sancionada en varias ocasións precisamente por incumplir o contrato. Entón, non lle dé a cabeza. Vostede sabe que hai deficiencias e moi graves, sábeo. Ben, eso podémolo tratar aparte. E logo, claro, que nos veña aquí a poñer o exemplo da xestión no caso dos pellets é para botar as mans á cabeza. Un caso donde vostedes pasaron días tirándose a pelota uns aos outros e donde os concellos tiveron que facerse os competentes absolutamente en todo porque o goberno galego non existía. E cando existeu foi para reclamarlle casi naves espaciais ao goberno. Non lle chegaban os medios que pedían nin para toda Europa. Foi absolutamente penosa a competencia, o desenvolvemento desa competencia por parte do goberno galego. Mire, señor Fidalgo, na tramitación da lei do litoral, vostedes esgrimiron durante meses o argumento do agravio por parte do goberno central que aprobaba o traspaso da competencia do litoral ao País Vasco, pero non a Galiza. Durante meses acusáronos aquí, e mentiron unha e outra vez, de votar en contra da lei do litoral, de non estar, leo literalmente, a carón dos galegos e de Galiza. O propio presidente da Xunta acusou ao goberno central de ensañamento. Isto é textual, señor Fidalgo, contra Galiza, e mesmo nos exixiron que pedíramos disculpas polo noso posicionamento na lei. Un posicionamento que non foi en contra. Acaba de dicilo vostede na súa primeira intervención e creo que é a primeira vez que yo escoito. Nós non temos nada en contra, todo o contrario, de que esa materia este transferida a Galiza. Nós mesmos incluímos precisamente esa transferencia en numerosas peticións de traspasos, tanto aquí como en Madrid. E sabe o que votaba sistemáticamente o Partido Popular? Que non votaba sistemáticamente que non. E a nosa abstención, señor Fidalgo, que xa o explicamos no seu día, non ven porque esteamos en contra de que Galiza teña esa competencia. A nosa abstención foi porque, e agora xa o estamos comprobando, moito nos temíamos o desenvolvemento e a utilización que iba a facer o Partido Popular precisamente desa transferencia. Blindar determinados usos como o turístico ou o industrial da costa, incluir como un sector estratégico a eólica mariña, impulsando instrumentos como o catálogo de bens que só responden a intereses especulativos e pretende privatizar edificios históricos. E todo isto en detrimento precisamente da función productiva das rías. Todo isto en serio menoscabo das actividades productivas
tradicionais, o marisqueo, a pesca sustentável, a acuicultura extensiva, fronte a actividades contaminantes que esas sí son a súa bandeira e agresivas, como a mina de Sanfins, como a mina de Touro ou como a implantación RQR de Altri. Esas son, señoría, as actividades que vostedes reservan para o noso litoral, para o seu empeoramento definitivo e para a súa privatización para favorecer os intereses das súas empresas amigas. Por iso non apoiamos esa lei, non a transferencia, sino precisamente o que nos temíamos e se está cumplindo do Partido Popular. Remate, por favor. Ben, remato. A vostedes, señorías, non lles importa nada, absolutamente nada, o noso litoral nin a seguridade no mar. Vostedes só utilizaron os argumentos da discriminación e do agravio cando lles convén. Euskadi en este momento ten a competencia ou vai na ter próximamente en salvamento marítimo. E eu remato facéndolles unha pregunta. Por que agora, señorías do Partido Popular, non é fulcral para vostedes que non haxa agravio e non haxa discriminación cando, se en algún lugar ten sentido que se reclamen as competencias de salvamento marítimo e en Galiza, o Partido Popular é quen leva 16 anos sendo o verdadeiro motor e o verdadeiro cómplice da discriminación de Galiza. Mais nada e moitas gracias. Procedemos á votación deste texto legislativo. Pechen as portas, por favor. En concreto, votamos a toma en consideración da proposición de lei orgánica para presentar perante o Congreso dos Deputados do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego de transferencia de competencias á Comunidade Autónoma de Galicia en materia de salvamento marítimo e loita contra a contaminación marina. Votamos. Presentes 70 máis 1, afirmativamente 33, en contra 37, hai unha abstención e, polo tanto, queda rexeitada esta toma en consideración. E continuamos desenrolando a orde do día. Pasamos ao punto segundo, comparecencias, neste caso do Conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, por petición propia para informar das accións que está a desenvolver esta Consellería na procura de reter e sumar talento cara á cobertura de postos vacantes no eido laboral. Para elo ten a palabra o Conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, don José González Vázquez. Gracias, señor presidente, deputados e deputadas, señorías. Moi bo día a todos e todas. Estarán de acordo que dentro do ámbito do emprego un dos grandes retos, ademais é unha problemática generalizada, non só en Galicia, tamén en España, eu diría en Europa, é sen lugar a dúbida a falta de man de obra xunto coa cobertura de vacantes. Ao respecto, en xaneiro deste mesmo ano, comparecín aquí por petición propia para falar da nosa estrategia, dar conta das medidas que estábamos tomando para facer fronte a este desafío, retención e suma de talento, e hoxe, señorías, pois convencido da necesidade, sempre traslado, de render explicación diante este Parlamento e, sobre todo, do enriquecedor que espero resulte este proceso, quero dar traslado do camiño que está a seguir Galicia e que seguirá no futuro neste ámbito. Ben, certamente aquela dicotomía da que falábamos a comezos deste ano segue presente, pois seguimos asistindo por unha banda a falta de man de obra e por outro lado continúa tamén existindo unha importante porcentaxe de xente en busca activa de emprego, aínda que podemos decir estamos no mellor dos escenarios en canto a cifras tanto de paro como de afiliacións.
Neste sentido, identificamos a cobertura de vacantes laborais como un desafío que resulta tan estrutural como común aos diferentes mercados de traballo, ao que queremos dar resposta para que o tecido empresarial galego siga sumando competitividade. Nesta tarefa, unha das prioridades das que falamos en xaneiro era poñer en contacto esta falta de man de obra, determinar onde estaban os sectores máis afectados e, por tanto, nos axudamos, como non pode ser de outro xeito, dos agentes sociais. E determinamos certas carencias no catálogo de postos de difícil cobertura. De feito, en xaneiro expresáballe a nosa vontade de propoñer a súa actualización ao Goberno central. Hoxe témolo feito. Temos formulado o interese por actualizar este catálogo o Servicio Público de Emprego Estatal co obxecto de optimizar esta ferramenta, digo, da man dos representantes dos empresarios e dos traballadores. Tamén, dende o Goberno galego somos conscientes de que a Administración debe velar pola eficacia das políticas que se poñen en marcha. Somos conscientes, señorías, que como Administración, en consenso co resto de institucións públicas, debemos facilitar e non estorbar o traballo das empresas verdadeiras creadoras de emprego e de riqueza. E, de feito, traballamos man a man con elas, sempre nun proceso de diálogo e escoita activa, tamén cos representantes dos traballadores, e abordando con eses axentes as ferramentas que impulsamos para afianzar o mercado laboral. E deste modo, deste xeito, vimos traballando nunha Galicia que forma, que retén e que suma talento, co foco posto en mellorar as posibilidades da poboación en busca activa de emprego, pero tamén de cara a traer talento de galegos e galegas do exterior, ademais de persoas de terceiros países que estén interesadas en traballar aquí. Vou, en primeiro lugar, dar conta do que levamos feito e o que vamos facer no ano 2026 no ámbito da formación, esa Galicia que forma, porque é un feito innegable que si queremos abordar con éxito o reto da cobertura de vacantes laborais, debemos afondar, en primeiro lugar, na formación, mellorar a empregabilidade das persoas demandantes de emprego e tamén da xente que está traballando efectivamente. E vou, como xa fixen en xaneiro, trasladar, en primeiro lugar, a importancia de flexibilizar esa formación. Por lo tanto, falaremos aquí de microcredenciais. Para impulsar a empregabilidade real das persoas demandantes ou daquelas ocupadas que intenten ou que queiran mellorar a súa situación laboral, hai que apostar por unha formación flexible. En este ámbito, a aposta de Galicia é, sin ninguna dúbida, as microformacións. É dicir, a formación inicial das persoas é importante, pero hoxe tamén hai un consenso en que debe considerarse que é o comenzo dunha vida enteira de aprendizaxe constante. Ese aprendizaxe permanente é un elemento fulcral de todas as políticas de formación actuais e non ia ser menos das políticas da Xunta. Estamos facendo, por iso, un esforzo sen precedentes para flexibilizar a formación para o emprego, apostando, como lles traslado, polas microcredenciais como unha ferramenta fundamental da nosa oferta formativa. Ademais, é unha demanda dos diferentes sectores e tamén é unha recomendación da propia Unión Europea. Hai unha recomendación do Consello de Europa ao respecto. Xa pasaron máis de 2 anos desde a publicación desa recomendación e, sin embargo, non se ten producido ningunha regulación de microcredenciais a nivel estatal. Sin embargo, Galicia iniciou xa a tramitación do Marco Galego das Microcredenciais para o Traballo no pasado 8 de setembro. E prevemos, señorías, que a norma que regula as microcredenciais para o traballo en Galicia estén aprobadas neste mes de decembro deste mesmo ano, do ano 2025. Ademais, señorías, dende xaneiro lle podo trasladar que comprobamos efectivamente o bo funcionamento das microformacións. Lémbrolle que no ano 2024 firmamos convenios con diferentes clústeres que aproveitaron os fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia para poder facer esas microformacións adaptadas ás necesidades das empresas que forman parte dos ditos clústeres. Pois ben, no ano 2025, gracias a ese bo funcionamento, acadamos unha aportación adicional por parte do Ministerio de 7,5 millóns de euros. Fondos do MRR que non se estaban executando noutras partes de España, pero que foron executados en Galicia a través desa relación, deses convenios cos clústeres e coas microcredenciais. E tamén lles traslado que este esforzo seguirá no ano 2026, no que orzamentamos, nos orzamentos do ano 2026, outros 5 millóns de euros para poder seguir facendo esas microcredenciais. Neste caso, nun piloto para competencias digitais especializadas. Eu quero dicirlle con toda a contundencia que non queda máis que avanzar nese eido da flexibilización da formación para o emprego. Pero, ademais,
Esa formación pola vía das microcredenciais ten que axudarnos tamén a abrir as portas a aquelas persoas que están en situación irregular, persoas estranxeiras que están en situación irregular, pero que, sin embargo, demandan traballar. Esas microformacións están sendo utilizadas en Galicia a través do arraigo para a formación. Somos a única comunidade autónoma que utiliza esas microcredenciais. Falarei pois máis deste programa ao longo da comparecencia. Quero seguir tamén trasladando as accións que executamos durante este ano para o emprego, é dicir, 14 millóns de euros en accións formativas a demanda do tecido productivo. Decía ya antes que a formación ten que ir por a vía da flexibilización, pero tamén adecuarse o máximo posible ás demandas do tecido productivo. É dicir, temos que facer unha formación a carta, se queren, unha formación de curta duración, unha formación flexible, como digo, adaptada a esas necesidades. Tamén temos nese eido o bono talento empresa con 1,6 millóns de euros que nos permite a impartición de microcredenciais dende as empresas. Ou fomos capaces de crear unha rede de centros asociados de formación para o emprego que se centran especificamente nas especialidades máis demandadas, é dicir, non damos formación que non requiran as nosas empresas, os nosos traballadores, senón que nos adecuamos ás súas necesidades. Dentro desta liña, tamén me parece interesante destacar o bo funcionamento das unidades formativas nas empresas, que neste ano 2026 volverán a contar cun orzamento de 8 millóns de euros. É dicir, aquí o que buscamos é a cualificación profesional de persoas traballadoras desempregadas, pero orientándoos a mellora das competencias profesionais necesarias para o desempeño dos postos de traballo que van a ser obxecto de contratación polas empresas que teñen acceso a estas unidades formativas. É dicir, flexibilizamos de novo a formación para o emprego, buscando potenciar esas competencias e habilidades dos traballadores que ligan logo a eses postos de traballo que lle están asegurando ás empresas que poñen en marcha estas unidades formativas. Outra cuestión na que estamos traballando ten que ver coas entidades locais é tanto os obradoiros como os programas integrados de emprego. Nos obradoiros, neste ano 2026, tanto os programas integrados de emprego como os obradoiros, con 44 millóns de euros, quero dicir que vamos facer un impulso moi importante para mellorar a empregabilidade das persoas participantes, apostando pola formación práctica e ligándonos ás empresas do ámbito comarcal ou do ámbito espacial que ten que ver con esos obradoiros de emprego para, como digo, mellorar esa empregabilidade. E outra cuestión que me parece importante tamén é orientalos o máximo posible o eido rural. Polo tanto, decirlle que a mitade das prazas dos obradoiros deste ano estarán destinadas á formación agraria, clave para o desenvolvemento rural e tamén para a prevención de incendios. Por suposto, a empregabilidade funciona tamén moi ben no ámbito dos programas integrados de emprego. Tamén neste ano 2025 se tuvo un orzamento importante que se vai a volver a repetir no ano 2026. Isto todo, señorías, en canto á formación que estamos impartindo, digo tanto para persoas desempregadas como tamén para persoas que estén traballando e que queiran, como digo, mellorar a súa empregabilidade, a súa situación laboral. Pero tamén temos que apostar por reter o talento co que costa Galicia. É dicir, todas as nosas políticas teñen que estar encaminadas á creación dunha ponte efectiva que case de xeito máis eficiente a oferta como a demanda, potenciar a nosa forza laboral interna. E aí estamos con diferentes actuacións que eu enunciei aquí xa en diferentes ocasións, pero que lle quero trasladar tamén como se ten comportado no ano 2025. En primer lugar, a modernización do Servizo Público de Emprego, tanto no que se refire ás súas infraestruturas. Temos en marcha o Plan de Infraestruturas da Consellería que este ano contou cunha partida importante, no ano 2026 levará tamén orzamentados 7,5 millóns de euros. En segundo lugar, o bo funcionamento da ferramenta informática EMI, faleille en diferentes ocasións dela, sincroniza a oferta coa demanda de emprego en tempo real, xa temos operativa nas 54 oficinas de emprego de Galicia, tiñamos un obxectivo que yo trasladei aquí neste Parlamento de 75.000 perfilados, estamos arriba dos 79.000, casi 80.000 perfilados. Tamén no ano 2026 continuaremos millorando esta ferramenta. O programa de seguimento intensivo da demanda de emprego, é dicir, temos que facer especial fincapé, especial atención na xente que está nas listas do paro. É esencial coñecer o perfil destas persoas e cando están nalgúnha situación complicada, coñecer exactamente o que está pasando. O certo é verdade é que este programa
de semento intensivo que leva atendido a máis de 60.000 persoas, pois conseguiu que 14.000 delas foran contratadas e 12.000 se deron de baixa precisamente por ese traballo que estamos facendo. O obxectivo non é outro, como digo, de prestar especial e poñer o foco, especial atención e poñer o foco nas persoas que sexan demandantes activos de emprego. Tamén temos programas de colaboración coas entidades locais. Antes falaba dos obradoiros en formación, pero no que se refire á retención de talento, quero destacar de xeito especial o Aprol Rural, que diu, como saben, moitos postos de traballo este ano, moitos traballos no ámbito da prevención de incendios, e por eso neste ano 2026 tamén vamos a reforzar esta liña coa creación da figura da persoa coordinadora en materia de prevención de incendios e unha nova dotación ao Aprol de outros 7 millóns de euros ata chegar aos 20 millóns de euros. Como digo, isto permite a contratación de xente por parte das entidades locais, persoas desempregadas, e moitas delas van estar dedicadas á prevención de incendios. Xeración de postos de traballo, señorías, nas entidades locais, que tamén que tamén se acada co programa Cooperas, que este ano contará con 15 millóns de euros. Digo, cando falo deste ano, digo, como pola cercanía do orzamento no ano 2026, co obxecto de favorecer o emprego público institucional para persoas desempregadas. Pero dentro dese reforzo da forza laboral interna, lóxicamente tamén temos que ter un papel no apoio aos autónomos tan importantes no tecido económico galego como o emprendemento. Como saben, asumimos un compromiso electoral de que todas as ordes de axuda dos autónomos se recolleran nunha única orden para darlle precisamente ese carácter de administración facilitadora da administración autonómica. Ese paquete de 40,7 millóns de euros que xa se fixo nunha orde única o ano pasado, pois se vai a seguir mantendo con algunhas das medidas como pode ser o bono autónomo, o programa Nova Oportunidade, entre outras liñas. Saben, señoría, recórdollo que temos unha axencia de impulso ao emprego autónomo 2027, Horizonte 2027, que está cumprindo os seus hitos, pero non nos conformamos, temos que reforzar, si cabe máis, o apoio a este colectivo tan importante en diferentes ámbitos da nosa economía. Esa estrategia vai contar no ano 2026 con un orzamento de 2 millóns de euros. No que se refire ao emprendemento, creo que hoxe xa non se discute a forza que está tendo nese emprendemento que defendemos dende a Xunta de Galicia, o emprendemento ligado ao territorio, os polos de emprendemento, non? 15 espallados polo territorio, dos cales, excepto de Ferrol, o resto están, como digo, no territorio rural, e creo que estamos facendo un esforzo moi importante para apoiar un emprendemento ligado ao territorio, un emprendemento que xere postos de traballo nese territorio, naqueles sectores nos que os nosos recursos pois teñen máis forza, e que leva atendido, señorías, esa rede de polos preto de 5.000 proxectos dende a súa posta en funcionamento. Nesta liña de retención de talento, apostamos tamén pola mocidade, como non pode ser de outro xeito. Saben que dende a Consellería, aínda que falemos da Consellería pois que leva a xuventude e a propia Xunta, se puso en marcha un plan estratégico de xuventude 2025-2027, e nel a Consellería de Emprego inclúe a estrategia Mocidade Activa, que recolle todas aquelas achegas destinadas a impulsar o emprego xuvenil en Galicia. Por darlle algún exemplo de programas que máis están funcionando moi ben, o programa de primeira experiencia profesional das persoas mozas, que comporta un orzamento no 2026 de 6,3 millóns de euros, é dicir, mantemos o orzamento. Dentro do programa Galicia Emprega temos a parte o apartado específico de mozos que está dotado de 3,5 millóns de euros. O programa Investigo, ligado tamén á innovación para a contratación de xente moza, que contará con un orzamento de 4,8 millóns de euros. En esa liña de mellorar a forza laboral interna tamén temos que atender a igualdade laboral. Eu creo que Galicia se significa aí claramente coa liña de axudas á contratación de mulleres en ocupaciones tradicionalmente masculinizadas, volve a estar dotada con 1,7 millóns de euros, e tamén nos incentivos á contratación, a Galicia Emprega Muller, que estará dotada con 7 millóns de euros. E vou, se lle parece, nesta comparecencia o terceiro bloque. Galicia forma, Galicia retén o seu talento, pero tamén Galicia ten que atraer e sumar talento. É dicir, se Galicia no século XX foi unha Galicia de emigración, este século XXI ten que ser, creo que todos estaremos de acordo, o do retorno. Por tanto, aquí vamos a falar das políticas a favor do retorno da colectividade galega do exterior, pero tamén, e creo que isto é relevante, das persoas estranxeiras que queiran vir a traballar a Galicia.
tanto dende o punto de vista de que traballen nas nosas empresas como que tamén emprendan en Galicia. E hoxe, señorías, creo que todos coincidimos, Galicia é unha terra de oportunidades, a que tanto a colectividade galega do exterior, é dicir, emigrantes galegos e tamén descendentes destes que noutrora buscan unha oportunidade fora da súa terra e os que tanto lle debemos, así como aquelas persoas que desexen vivir e traballar aquí, podan sumar o seu talento e capacidades ao mercado laboral, contribuindo a cubrir vacantes, que é un dos retos importantes, pero tamén a afrontar o propio reto demográfico. Déixeme que lle dé a contas do Retorno a Cualifica Emprego. Saben que dentro da estrategia Galicia Retorna, o Retorno a Cualifica Emprego é un programa que trata de poñer en conexión as nosas empresas que demandan postos de traballo con os galegos e galegas do exterior que, efectivamente, pois, por diferentes circunstancias queren voltar a esta que é a súa terra e, ao mesmo tempo, sumar talento ao noso mercado laboral. Pois ben, como saben, no mes de marzo tuvemos unhas feiras de emprego en Argentina e Uruguai con un éxito extraordinario pois de asistentes. Hai máis de 3.500 persoas, galegos e galegas do exterior, que compareceron nesas feiras, máis xente que se anotou non son eses países no programa, e, por tanto, que estuvemos facendo durante estes meses é casar os currículums deses galegos e galegas do exterior coas demandas das máis de 120 empresas que se anotaron o Retorna Cualifica Emprego. Pois ben, señorías, a día de hoxe o programa estaba dotado para chegar a 200 persoas. Entre esta edición e a edición pasada vamos xa en máis de 350 persoas, galegos e galegas do exterior, que se están vindo con contratos de traballo garantidos xa polas nosas empresas. Antes de que remate o ano, chegaremos nesta edición ás 200, máis 150 do ano anterior. Como lle digo, vamos a estar en torno ás 400 persoas. E cando digo 400 persoas, permítanme que aclare que son 400 persoas, en moitos casos familias, porque o galego e galega do exterior normalmente se ven coa súa parella e se ven tamén cos seus fillos. En definitiva, o que buscamos é acadar resultados pegados á realidade de cada territorio, detectando esas empresas que demandan man de obra e, ao mesmo tempo, tamén facendo especial fincapé, como digo, para atraer ese talento nas galegas e galegos do exterior. Pois ben, ante o bo funcionamento desta estrategia, o vindeiro ano manteremos, como non pode ser de outro xeito, o programa Retorna Cualifica Emprego. Pero estamos con máis medidas para apoiar o retorno dos galegos e galegas do exterior. Eu destacaría as axudas ao retorno, 2,8 millóns de euros, as becas BEME, señorías. Este sábado eu vou ir a recibir os 250 licenciados galegos e galegas do exterior que veñen a facer posgrados a universidades galegas. Facemos aí unha aposta de 2,5 millóns de euros, pero somos conscientes do éxito desta aposta, porque cos datos de edicións anteriores, o 80% deses becados se quedan en Galicia, contribúen á nosa actividade económica. Eu teño que pedir aquí, e sería unha das cuestións que deberíamos debatir entre todos, que se apure por parte do Goberno Central a homologación dos títulos universitarios destes becarios de media. Señorías, un estranxeiro que ten que homologar o seu título en España, pois tarda, un estranxeiro, unha persoa que ven de fora, que ven cun título dunha universidade estranxeira, que neste caso os galegos do exterior non son estranxeiros, tarda 5 anos. Isto é absolutamente inasumible. E eu quero decir aquí que, ao menos no caso das becas BEME, deberíamos de acadar o obxectivo de que a homologación de títulos universitarios se producira antes de que remataran o seu posgrado, para que despois non estuveran en traballos que non se corresponden coa súa cualificación. Tamén, como lle dicía antes, eses galegos e galegas do exterior, os nacionales de terceiros países que veñen aquí, teñen que vir ou poden vir non só a traballar en empresas galegas, senón ao autoemprego, o traballo autónomo ou o emprendemento. E quero destacar aí que dende a Secretaría Xeral de Migración contamos cun orzamento novo de 1,2 millóns de euros para apoiar precisamente ese autoemprendemento. Aquí hai xente, como todos somos diputados e diputadas, que ven claramente ese emprendemento de galegos e galegas do exterior en certas partes do territorio está tendo xa moita trascendencia. Eu creo que é moi importante o valor engadido que nos dá pois toda esa xente, porque se algún día tuveron que emigrar, tamén tuveron, na maioría dos casos, que emprender. E creo firmemente que a nosa terra está chamada a ser un referente dese emprendemento vinculado ao territorio. En ese emprendemento vinculado ou ligado ao territorio, o talento foráneo é fundamental. O que buscamos é un emprendemento escalable, innovador, adaptable, circular, sustentable e consciente dos valores únicos que atesouramos. E ese emprendemento se pode facer dende Galicia para o resto do mundo, por suposto, tamén.
En esta parte, quixera anunciar, dado que estamos vendo que a atracción de talento nos está funcionando ben, sobre todo no que se refire aos galegos e galegos do exterior, logo me referirei tamén ás persoas estranxeiras. Neste ano 2026 vamos a poñer en marcha, de xeito acorde co carácter facilitador deste goberno, unha oficina de atracción de talento, na cal se aglutinarán todas as medidas destinadas aos galegos do exterior que decidan retornar para traballar en Galicia, pero tamén a aquelas persoas, como decía, de terceiros países que escollan Galicia para procurar emprego. Certamente, a demanda de persoas galegas do exterior que desexan retornar ou, en xeral, que deciden emigrar, está á altura da necesidade do contexto demográfico da nosa comunidade, polo que entendemos dende a Xunta de Galicia que é necesario crear esa entidade que absorba todo este traballo con plena eficacia e coordinación. E tamén decirlles, antes de rematar, señorías, que, lóxicamente, nesa atracción de talento ten que haber oco para o talento estranxeiro, sobre todo de cara á cobertura de vacantes do mercado laboral. A atracción do talento estranxeiro resulta fundamental para facer fronte a este e outros retos do noso futuro inmediante, pero tamén é fundamental, señorías, a súa integración sociolaboral. Polo tanto, en esa procura de talento de terceiros países, non só reclamamos esa axilidade na homologación dos títulos ao Goberno Central para favorecer a inserción laboral das persoas, como digo, que veñen a España ou, neste caso, a Galicia con esa titulación superior, senón que demandamos, seguro que o coñecen, e así o trasladamos pois fai xa uns meses, o traspaso das competencias executivas en materia de autorizacións iniciais de traballo. Unha solicitude que se ten formulado ao Executivo e cuxo fin último responde á vontade de facer fronte ao colapso administrativo do Estado neste ámbito, reducindo os prazos e facilitando a incorporación do talento no xeito máis rápido posible con seguridade xurídica ao mercado laboral de Galicia. Fíxense, non só solicitamos este traspaso para a tramitación e resolución das autorizacións iniciais de traballo por conta allea e propia e dos permisos para actividades laborais de tempada, tamén para facer a xestión de contratacións en orixen e as relacionadas cos permisos derivados do arraigamento sociolaboral e socioformativo, así como a tramitación das autorizacións vinculadas a estadías de longa duración por razóns de estudo, mobilidade de alumnado, voluntariado ou formación. Ten que quedar claro, señorías, que o traspaso destas competencias é un paso clave para potenciar iniciativas pioneiras que impulsamos de cara ao desenvolvemento e establecemento de mecanismos que faciliten esa incorporación de traballadores de terceiros países. E tense que facer con dous criterios, na nosa opinión, dando seguridade xurídica, dando certeza en canto aos prazos ás nosas empresas e tamén co apoio das administracións dos países de procedencia. E tamén lles informo que ao longo deste ano 2025 pois firmamos acordos, protocolos de acordo con 4 países de América Latina, precisamente para fomentar esa contratación en orixen e incluso, se fora necesario, facer a formación previa nos países de orixen dos traballadores estranxeiros que vayan vir a Galicia. Eses 4 países son Colombia, Honduras, Ecuador e Paraguai. E me refería ao principio da comparecencia pois a xente que está en situación irregular pero que é demandante activo de emprego, que quere efectivamente traballar. Creo que aí Galicia é pioneira na posta en marcha do programa de arraigo para o emprego. Empezamos ou arrancamos no ano 2023 con entidades do terceiro sector. A primeira edición foi un éxito evidente, conseguimos tanto as autorizacións de residencia como as autorizacións de traballo da práctica totalidade daqueles que se acolleron ao programa e vamos a seguir no ano 2026 con 1,25 millóns de euros. Neste ano 2025 estamos finalizando o programa e vamos a acadar a integración sociolaboral, é dicir, persoas en situación irregular, cunha mínima formación, microcredenciais, da man de entidades do terceiro sector e apoiados polas empresas que van a contratar, estamos conseguindo que teñan esa contratación e que estén aportando efectivamente a economía galega salindo da súa situación de irregularidade. Señorías, 180 persoas. E temos a dificultade de que o Goberno Central se quere cargar este programa. Por lo tanto, pedimos tamén aquí o apoio do Parlamento para que poidamos seguir mantendo as microformacións neste eido tan importante, que lle recordo é conseguir ou acadar o obxectivo de que persoas en situación irregular se poidan regularizar pola vía da formación para estar canto antes traballando. Remato xa a comparecencia centrando, señorías, aquelo no que me gustaría pois conocer tamén a súa posición e ver en que podemos avanzar, non? En primer lugar, como saben, centramos os nosos esforzos no que se refire a atracción de talento, este terceiro punto, por unha cuestión tamén de gratitude nos galegos e galegas do exterior. A estrategia Galicia Retorna, fundamentalmente o Retorna cualifica emprego. E no caso das persoas estranxeiras,
Nós apostamos aquí, queremos impulsar esa inmigración ordenada e regular da man das nosas empresas co foco posto en América Latina por unha cuestión de arraigo, pero tutelando todo o proceso de contratación tanto dende orixen, para o cual queremos chegar a eses acordos coas administracións dos países de procedencia, ata a resolución de toda a tramitación administrativa por unha cuestión de seguridade xurídica para as nosas empresas e tamén por unha cuestión de aportar plazos. E por iso demandamos ao Goberno Central que nos ceda as competencias en materia de autorizacións de traballo. E para aqueles que están xa en Galicia, nacionales de terceros países, pero que están en situación irregular, propugnamos que se nos siga permitindo manter a liña da formación para o arraigo, para que podamos acadar ese obxectivo de que con unhas formacións o máis flexibles posible demanda das empresas que os van a contratar e co apoio das entidades do terceiro sector podamos regularizar a súa situación. En definitiva, os tres piares da nosa política de emprego nestes momentos, como lle trasladei, din conta pois do traballo que estamos facendo no ano 2025, son, por unha banda, a formación continua das persoas traballadoras empregadas, é dicir, a potenciación da nosa forza laboral interna, a retención do talento que xa está e existe en Galicia, que o hai, señorías, e é moito, e, por último, a atracción de talento foráneo para cubrir as necesidades da nosa economía, atendendo tanto as demandas de postos de traballo das nosas empresas como tamén ese emprendemento que estou seguro todos defendemos ligado ao territorio. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Quenda dos distintos grupos parlamentarios, indícame o voceiro do Grupo Mixto que renuncia a súa intervención e damos paso entón ao Grupo Parlamentario Socialista, señora da Costa. Grazas, presidente. Bos días, conselleiro. Señorías, mire, conselleiro, lle va a sorprender, pero non podemos comenzar esta intervención, esta comparecencia, sin lembrar a catástrofe incendiaria que este verán devastou Galicia, en concreto a nosa provincia, non Ourense. E non podo facelo sin decir con claridade que un dos responsables de algunhas das causas desa desastre é vostede, conselleiro, porque o abandono do rural, a falta de planificación e ordenación forestal, si, a ausencia das políticas reais de prevención non se improvisaron, señorías do PP, son a consecuencia de anos de desleixo político. E o conselleiro de Emprego, hoxe, foi conselleiro do Medio Rural dende setembro de 2018 ata abril de 2024. E esa herdanza vai no seu haber. O que ardeu non foi só o monte, ardeu tamén a credibilidade dun modelo que nin planifica nin prevé. E o que pasa, conselleiro, no noso rural tamén é emprego perdido, cada hectárea abandonada, é unha actividade que desaparece. Pasemos agora ao motivo formal desta comparecencia, falar de emprego. Ben, este fin de semana fomos testigos de declaracións do presidente Rueda e dos conselleiros que fixeron unha tour turística por toda Galicia, anunciando as distintas novas dos orzamentos e estamos todos moi contentos, non? Rueda, concretamente, despois do Consello da Xunta, decía que o orzamento en materia de emprego subía. E resulta que, claro, nós, inda que vostede hoxe deu moitos datos que eu pensei que daría na comparecencia que se celebrará próximamente para concretar os orzamentos da Xunta de Galicia para este 2026, pero obviamente nos os tivemos onte ás 12 da mañá, sabimos que o orzamento en materia de emprego baixa mentras os de a Xunta de Galicia, os orzamentos que Rueda anuncia son os máis altos da historia. É dicir, os máis altos da historia para uns, pero para emprego baixan en casi 2 millóns de euros. Se perde un peso relativo en referencia a outras consellerías de un 0,12. Por iso que creo que igual
O motivo é que, como a execución da Consellería de Emprego é tan baixa, obviamente xa lle recorta o señor Corgos para que esa merma sexa menor. Ben, é certo que comparecía vostede en xaneiro para dar conta da procura de man de obra cualificada para cubrir vacantes en sectores estratégicos e 9 meses despois parécenos perfecto que volva a ratificar esta cuestión. Pero entendemos dende o Partido Socialista de Galicia que tivo tempo de rectificar, de planificar, de reformular o que non funciona, pero prefería o titular a efectividade. O resultado é un déjà vu político, o mesmo discurso, basicamente, o mesmo problema e poucas solucións, porque, segundo os datos oficiais do INE, reflexados na prensa galega tamén, Galicia acadou un récord histórico de vacantes. Máis de 7.600 postos sin cubrir en 2024, máis de 10.000 durante o ano 2025, e no cuarto trimestre de 2024 chegábamos a 12.728 vacantes, coas oficinas de emprego aínda cheas de xente buscando traballo. Temos paro e temos vacantes. E cando isto sucede, conselleiro, o que falla é o sistema público de emprego de Galicia. O problema é vello. Está tratado por este grupo parlamentario, vostede o sabe perfectamente, que o tratamos e que presentamos moitísimas iniciativas para que se solucionara esta cuestión e iniciativas en positivo que, por suposto, o Partido Popular rechazaba unha tras outra. A situación laboral galega está sostida, certo é, pola inmigración en gran parte, mentras a mocidade galega marcha. Tamén escoitei con agrado que vostede non sigue a consigna do presidente do seu partido, Feijóo, en relación aos emigrantes. Vostede sí que vexo, e iso é de alabar, que quere a protección a esa migración, ou eso espero, porque os contratos espero que procure contratos dignos e con salarios adecuados. Como decía, na prensa se publicaban uns datos demoledores. Entre agosto de 2024 e agosto de 2025, as afiliacións á Seguridade Social medraron en 18.300 persoas, pero máis da mitade desas altas corresponden a traballadores estranxeiros e foron elos, os migrantes, os que salvaron os números do RETA, porque sen a súa chega o balance dos autónomos galegos sería negativo. Espero que non se ocupen só do sector da migración como man de obra barata. E o tempo que chegan profesionais de fora marchan os nosos, sobre todo menores de 45 anos. O SEPE confirma que a taxa de mobilidade interautonómica do 4,3 en 2015 pasou nada máis e nada menos que ao 6,5 en 2024. Un incremento do 45%, señor conselleiro, despois deste relato de programas que nos ten feito hoxe. No último ano se formalizaban 722.000 contratos en Galicia, pero 56.700 foron saídas cara a outras comunidades. Saldo negativo de 18.600 persoas, o equivalente a 350 traballadores que marchan cada semana. Madrid, Cataluña, Andalucía son os destinos principais e a mocidade é a máis móvil, cunha taxa próxima ao 7%. Dito de outro modo, Galicia capta profesionais, pero perde moitos máis polo camiño. É a cuarta comunidade con peor saldo do Estado. E mentras vostedes falan de retorno, pois Feijóo xa lles deixara unha maleta feita, recorden, non? Os socialistas advertíamos desta situación no ano 2011 e 14 anos despois, aquí seguimos, señorías do Partido Popular, cun mercado laboral pouco dinámico, e o din as organizacións sindicais, un rural esmorecendo e unha mocidade emigrada. 14 anos perdidos cunha Xunta incapaz de anticipar nin adaptar as políticas públicas ao cambio demográfico e productivo. Repasemos un pequeno catálogo. O retorno a cualifica emprego que falaba vostede. Non ten avaliación pública sobre cantos seguen traballando ano ou 2 anos despois de que remataran esa formación, nin sobre a calidade deses empregos. Sin avaliación, señor conselleiro, pois non hai política, non hai publicidade. Pola contra,
O Goberno central planificou a nacionalización dos descendentes de migrantes de terceira xeración, porque aquí só falou dos deberes do Goberno central, pero non do que está a facer. O presidente Pedro Sánchez cumpriu con unha débeda histórica que este país tiña ca emigración, polo que os beneficiados, como saben, son moitos netos de galegos e de galegas que poden vir a Galicia en idade productiva. E pregunto que plan ten Galicia para que estes nacionalizados se asenten na nosa comunidade, conselleiro. Os bonos talento empresa, unha microformación, unha boa ferramenta para actualizar coñecementos, pero incapaz de mudar un modelo productivo se non se vincula a ocupacións deficitarias e non ofrece unha acreditación recoñecida. E sobre a primeira experiencia profesional, sabe vostede, conselleiro, me pode contestar na segunda intervención, cantos destes mozos e mozas rematan o contrato de primeira experiencia e se incorporan ao mercado laboral? Ademais, pregunto, por que non se vincula esta primeira experiencia tamén ás entidades locales? Poderían contratar enxeñeiras, arquitectos, abogados, abogadas, peóns. Non o creo útil para esta primeira experiencia laboral. O talento 30, tampouco indicadores públicos, memoria de inserción, avaliación independiente e o máis preocupante, a Xunta carece de unha diagnosis real. Non existe un plan galego de emprego talento 2025-2030, por exemplo, que vamos a propoñer. Que mapee perfis por comarca e sector, non fala nunca de o emprego comarcalizado, por comarcas ou territorios. Non ten datos. Tasas de sustitución, necesidades formativas, vinculación con vivenda e con transporte nestos plans. Pois outras comunidades se o fan, como Euskadi ou as Islas Baleares. Teñen plans medibles e revisables. Galicia, en cambio, pois sigue vivindo de notas de prensa tras notas de prensa. E permítanme por realidade a esta comparecencia. As horas habituais de traballo, medida real do emprego con Feijóo e con Rueda, perdía o 6,1% do seu volumen de traballo, mentre o Estado aumentaba un 3,2%. Isto equivale a 111.924 empregos a tempo completo menos. Unha cifra que define unha era, señor conselleiro, e o detalle é demoledor. Agricultura, gandería e silvicultura, que lle recordo que foi conselleiro fai 2 días. Rematando. Xa remato. Un 25,3% de horas menos en Galicia. Escasez de man de obra é un síntoma dun sistema roto despois de tantos anos olvidando as políticas activas de emprego. Seguirei na segunda intervención. Moitas gracias. Continuamos co Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Tomás Fernández Alfonso. Bon día a todos e a todas. Bon día, señor conselleiro, e benvindo ao Parlamento. Comparece hoxe vostede aquí para falar das actuacións do seu departamento para reter e sumar talento e para dar cobertura ás vacantes existentes no noso país. É obrigado comezar por describir o escenario laboral e de emprego no que o Goberno galego e vostede teñen que actuar. Eu voulle dar unha serie de datos oficiais que describen a nosa realidade laboral con máis exactitude e con máis profundidade que as cifras de paro rexistrado. En primeiro lugar, a taxa de actividade, que é, no caso galego, o dato máis relevante e que vostedes tratan sempre de ocultar. A taxa de actividade é a porcentaxe de poboación en idade de traballar que traballa ou está desempregada buscando emprego. E a nosa taxa de actividade é, desde hai moitos anos, a segunda máis baixa do Estado español, por debaixo do 50%, pero é que ademais mantén unha tendencia decrecente. É dicir, o número de persoas traballando ou en disposición de traballar non chega á metade da poboación en idade de traballar, e non só é das máis baixas do Estado español, senón que ademais continúa minguando. En segundo lugar, como xa se dixo aquí, o número de horas traballadas, outro dato que describe a situación mellor
que a taxa de paro, porque é un dato que non está afectado polos contratos a tempo parcial. Pois ben, o número de horas traballadas é hoxe un 16% máis baixo que no ano 2008. Así que se poñemos estes datos en relación, danos que temos menos xente traballando ou en disposición de traballar e ademais traballan menos horas. En terceiro lugar, a mobilidade laboral que tamén se comentou aquí. O número de persoas que veñen traballar a Galiza desde outras comunidades autónomas e o número de persoas que marchan traballar fora. Aínda o pasado día 16, a prensa facíase eco dos datos de mobilidade laboral publicados polo SEPE, mobilidade interautonómica, que deixan o seguinte resultado. Somos a cuarta comunidade autónoma con maior saldo negativo. De feito, a prensa resumía co seguinte titular: por cada 2 persoas que chegan, marchan 3. Por certo, en que sectores é maior esta mobilidade? Pois entre poboación moza e, sobre todo, entre persoal directivo, técnicos e profesionais que duplican a taxa media de mobilidade. A situación da mocidade na Galiza é tan dramática que xa casi non hai palabras para describila. Fíxese que no ano 2000, máis dun 18% da poboación traballadora tiña entre 18 e 25 anos. No ano 2023 non chega ao 9%, menos da metade que 23 anos antes. E os salarios que cobran tamén baixaron. Se antes eran case a metade do que cobraba unha persoa asalariada, hoxe non chegan ao 38% do salario medio. Señor conselleiro, o emprego xuvenil está literalmente en perigo de extinción. Pero ten certa lógica. A vostede parécelle que cobrar menos do 38% dun salario medio que xa é baixo pode incentivar alguén a buscar emprego? O seu goberno e o seu departamento actúan sobre todo subvencionando a contratación por parte das empresas, pero renuncian expresamente a actuar para mellorar as condicións laborais e esta é unha das razóns, de feito, unha das principais razóns polas que estamos como estamos. Chámase precariedade laboral. E iso é o que provocan as políticas do Partido Popular, as súas políticas económicas, industriais, enerxéticas, laborais, etc. Están expulsando vostedes aos traballadores e traballadoras por falta de oportunidades laborais e por falta de condicións de traballo dignas. Ven vostede falar de retención de talento e de cubrir vacantes, mas o que están a provocar é unha auténtica fuga de talento. Repito, menos poboación activa, menos horas traballadas e 3 persoas traballadoras que marchan por cada 2 que chegan. Por qué? Pola precariedade. Esta é a marca do PP. Son vostedes o partido da precariedade. E voulle poñer 2 exemplos concretos de 2 ámbitos moi diferentes, pero da máxima importancia os 2 para o noso país e, de feito, para calquer sociedade. En primeiro lugar, o emprego no sector dos coidados, o SAF e as residencias de persoas maiores. O paradigma de emprego precario, duro, mal pagado, pouco considerado, inseguro e completamente abandonado polo goberno galego. Un emprego refuxio do que o persoal escapa en canto pode. Un sector onde non se dan cuberto as vacantes por máis cursos que dean, cursos que se enchen, por certo, non como a outros. Fuga de talento ao máximo nivel cara a outros sectores e cara a outros territorios. Mais que fai o Partido Popular diante das reivindicacións do persoal que reclama mellorar as súas condicións de traballo? Boicotealas, pisotealas. Pode explicarnos como pode o goberno galego falar de reter talento e de cubrir vacantes ao mesmo tempo que alimenta a precariedade das traballadoras do sector dos coidados e pisotea os seus dereitos? Non é de extrañar que non poidan ni miralas á cara. E vostede, como conselleiro de Emprego e Autoridade Laboral na Galiza, é un dos principais responsáveis desta situación. Non o único, desde logo, a responsabilidade é do goberno todo e do presidente Rueda en primeiro lugar. Mais o certo é que tanto vostede como a conselleira de Político Social están chegando a límites nunca antes vistos de odio, porque non hai outra palabra, auténtico odio a estas traballadoras. Nunca antes un goberno actuou con tanto odio contra un colectivo de traballadoras, outra marca do Partido Popular. E outro exemplo que quería traer hoxe aquí é o dos traballadores e traballadoras do CETAC, o Centro Tecnolóxico de Automoción da Galiza, e quero comezar por saudar ao grupo de representantes do comité que nos acompañan desde a tribuna. Sexades benvindos.
Este centro tecnolóxico ven sendo coñecido como a xoia da coroa do sector, unha fundación constituída por varias das empresas máis importantes do sector, a comezar por Stellantis, e que conta no seu padroado coa propia Xunta de Galiza. O anuncio de medidas de regulación de emprego que van desde o despedimento de 150 persoas á aplicación dun ERTE de 110 días para o resto do persoal provocou a maior das preocupacións en todo o sector e, sobre todo, na comarca de Vigo. A estas medidas hai que engadir que no último ano pasaron de 1.100 empregos a 900. Perderon 200 empregos, señor conselleiro, casi todas baixas voluntarias producidas despois dunha modificación das condicións de traballo. Unha fuga de talento producida tamén polas condicións de traballo. Supoño que estará vostede teméndose que a intención de suspender os contratos durante 110 días, é dicir, durante medio ano, de todas as persoas non afectadas polos despedimentos, poida producir unha fuga de talento ao nivel do filme A Gran Evasión. Porque supoño que terá vostede moi presente que, por exemplo, no último ERE no sector, na empresa Acuel Vigo, onde despediron máis de 80 persoas a través dun ERE que cubriron con voluntarios e voluntarias, mesmo o persoal directivo estaba entre esas persoas que se apuntaron voluntarias para marchar. Hai preocupación no sector da automoción, señor conselleiro, e este anuncio do CETAC non fai máis que ratificar os peores agoiros. É un dos motivos de preocupación é precisamente que na comarca de Vigo coñecen ben cal é a política industrial do Partido Popular. Aí está a crise do sector naval da Ría de Vigo, que perdeu miles de empregos en que moveran vostedes un dedo, por non mencionar o desastre de Pemex. E no sector da automoción, a falta aínda de que nos anuncien un Pemex, o único que anunciaron foi un plan director que todos os traballadores e traballadoras saben que é papel mollado, que non é máis que unha sucesión de brindes ao sol, de previsións forzadamente optimistas e, sobre todo, a constatación de que o Partido Popular non ten plan ningún para resolver a crise do sector. Non hai, nese plan director, ningún compromiso real ou concreto, ningún proxecto que poida mudar a tendencia ou as expectativas. Como tampouco non hai solución á precarización galopante das condicións de traballo no sector, que está resolvendo, por dicir algo, os problemas da transición tecnolóxica e os desaxustes de emprego a base de ERES e de ERTES, é dicir, a conta dos empregos e dos salarios dos traballadores e traballadoras, mentres vostede e o goberno do PP miran para outro lado. Díganos, señor conselleiro de Emprego, que ten pensado facer para conseguir reter, sumar talento e cubrir vacantes sen actuar sobre as condicións de traballo, sen plans industriais reais e alimentando a precariedade dos sectores máis importantes da nosa sociedade. Díganos como ten pensado actuar, cando menos, nestes dous exemplos que lle puxen, os coidados e a automoción. Mais nada polo de agora e obrigado. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señora Pérez. Bueno, bos días, presidenta, bos días a todos e a todas. Catástrofe incendiaria, señorías, vostedes oíron como eu o que dixo a deputada do Partido Socialista nesta Cámara. Eso é o que pensa o Partido Socialista dos lumes deste verán. Benvidos á realidade, señora Rodríguez da Costa, benvidos ao que sempre dixo o Partido Popular. Estamos de acordo con vostedes, aínda que despois volveu ao catecismo sanchista porque se diu conta do que había dito.
Eu entendo que lle moleste tamén que os conselleiros este fin de semana fosen a falar cos cidadáns e que lle fosen a decir que Galicia vai a seguir funcionando a partir do día 1 de xaneiro. Porque en Galicia vamos a aprobar uns orzamentos. E entendo que lles moleste porque vostedes non van a poder facelo. Porque aprobar uns orzamentos, señorías, para dar solucións aos problemas de todos os cidadáns é o que menos lle importa ao señor Sánchez e ao goberno do Partido Socialista a nivel estatal nestes momentos. E mire, señor Alfonso, eu pregaríalle que mirara algún concello de Ourense, agora que ten tempo, algún concello de Ourense gobernado polo Bloque Nacionalista Galego e que mirase o que é pisotear os dereitos das traballadoras da axuda no fogar. Pregaríalle que o mirase. E non vou entrar nos datos porque os repiten unha e outra vez esas críticas que fan a todas as medidas que está a adoptar o goberno galego e de verdade que parecen escritas por tezanos. Polo tanto, eu non vou a afondar neles porque non son datos, son consignas e para nada describen a realidade de Galicia. A min gustaría saber se van a seguir recitando o catecismo nacionalista e o catecismo que traen aprendidos do sanchismo ou algún día van a ser capaces e a ter o valor de mirar e contar os datos reais do que está a acontecer en Galicia sen Photoshop electoral. Porque, al final, os datos matan o seu relato e en Galicia estás a reducir nestes momentos o desemprego a un ritmo moito maior ca no conxunto do Estado. Eu agradezolle, conselleiro, que hoxe viñese aquí a comparecer con datos, con planificación e con honestidade de quen sabe que gobernar non é facer ruído, senón resolver os problemas diarios das galegas e dos galegos. Hoxe falamos de emprego, de vacantes, de talento, pero o debate eu creo que máis fondo é que temos que reflexionar todos se queremos un país que viva do esforzo ou un país que viva do relato e da confrontación. Se queremos o país da responsabilidade ou queremos o país do barullo, das liortas e das pancartas. Porque, señorías, neste país, e o temos visto nestes últimos meses, hai dúas formas de entender o talento. Talento non significa o mesmo para todos. Hai un modelo de talento que, por desgraza, coñecemos ben últimamente en España, que nada ten que ver coa definición que está escrita no dicionario e que está respaldado por este lado das bancadas. Talento para eles é cobrar un ministerio sin ir a traballar. Nunca me llamaron para ir a trabajar, dijo Jessica, después de 2 años. Talento é chegar a dirixir unha cátedra sen ter ni siquiera a titulación necesaria para poder cursala. Talento é que che fagan unha praza a medida, decir que resides en Portugal para pagar menos impostos e estar agochado portas adentro da Moncloa. Vamos, e talento é vivir 5 anos a base de chistorras en sobres sen tocar €1 do teu soldo. Eso sí que é embutido ibérico, señorías, con denominación de orixe, é unha burla a todos os cidadáns que teñen que facer sumas e sumas e sumas nestes momentos para chegar a fin de mes. Ese é o talento de moda hoxe en España, con marca Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Unha cultura do talento totalmente pervertida. E logo está o talento do que falamos nós, do que fala esta bancada e do que fala o Partido Popular. O talento do mérito, da formación, da responsabilidade e do esforzo. O talento do mecánico do Porriño, do mariñeiro de Burela, dun gandeiro en Manzaneda ou dunha persoa que ás 5 da mañá levanta a persiana dunha panadería en Ourense. Ese é o talento silencioso que está a soster Galicia nestes momentos, o que madruga, o que medra, o que se arrisca, o que produce e o que preocupa ao goberno galego e o que están asfixiando cada día un pouco máis desde o goberno de España. Miren, falou vostede de vacantes. Un problema para o tecido productivo galego que está lastrando a súa competitividade. Tamén falou de medidas que cos novos orzamentos se van a seguir adoptando para buscar solucións, porque para nós sí é fundamental aprobar eses orzamentos. E Galicia vaos a ter de novo no prazo fixado e van a estar a disposición dos cidadáns para que poda seguir funcionando o día 1 de xaneiro. Pero o problema das vacantes, como quixo manifestar aquí o deputado do Bloque Nacionalista Galego, nin é un fallo puntual, nin é un problema de Galicia. É unha falla estrutural e o problema naceu co señor Sánchez en Madrid. Desde o ano 2018 incrementaronse en España un 40% o número de vacantes.
Iso tamén o provocou os grupos do Partido Popular, señor deputado do Bloque Nacionalista Galego. Estamos a vivir nun país que lidera o paro en Europa e que ao mesmo tempo non é capaz de cubrir 500.000 de postos de traballo. O problema non o crea o tecido produtivo galego, non o crea a Xunta de Galicia. O problema o crea un goberno que renunciou fai tempo a pensar en termos de productividade, en termos de formación e en termos de futuro. Hoxe temos un sistema estatal de emprego esgotado, un SEPE colapsado, programas de orientación que non orientan e formación que non responde nin ás necesidades das empresas nin ás necesidades dos traballadores. E a pesar de terllo trasladado ao Goberno do Estado, como ben dixo o conselleiro, seguen a mirar por outro lado. Pero o señor Sánchez, respaldado polo Partido Socialista de Galicia e polo Bloque Nacionalista Galego, continúa aprobando leis estériles, reformas ideolóxicas e sobrevivindo a base de titulares, de cesións e de chantaxes. Non hai nin unha soa estrategia nacional de talento, non hai un plan para cubrir as vacantes críticas e o que peor, non se escoita as comunidades autónomas que son as que mellor coñecen o territorio e as necesidades dese territorio. Non contamos co apoio do Goberno central e iso non é unha sorpresa xa para o Grupo Popular, pero por desgraza tampouco contamos cos grupos que respaldan ao sanchismo desde Galicia. Cantas veces temos pedido nesta Cámara flexibilizar os fondos de formación para adaptalos ás necesidades das empresas e dos traballadores? Pois vamos a decir aos ciudadanos o que fixeron o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, non apoialos. E iso resúmese, señorías, en que non queren que Galicia avance. Resúmese neso. Hoxe viñeron aquí a criticar ao Goberno galego e a criticar ao conselleiro, pero vostedes de verdade se creen legitimados para falar de creación de emprego e de retención de talento? Porque non o están, señorías do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Mire, eu pregúntolles, me poden responder, que despois teñen outro turno, pois que está a facer o Goberno de España? Porque reitero que o problema das vacantes non é un problema exclusivo de Galicia. Onde está o Plan Nacional contra as vacantes? Se ni sequera recoñecen o problema. Isto é de uns meses. El Servicio Público de Empleo Estatal alerta del problema intersectorial de las vacantes que niega Yolanda Díaz. O primeiro paso para poder poñerlle solución é recoñecer o problema. Que fixeron vostedes por conectar a formación e emprego? En que consiste a estrategia do Partido Socialista de talento? Non me van a contestar. E non me van a contestar porque non hai ningún plan, non hai ningunha cifra, ningunha medida e ningunha solución para este problema. Como decía ese refrán de que, como empezaba e como remataba de que nin comen nin deixan comer, porque cando aquí temos reclamado máis flexibilización dos fondos de formación, vostedes din, como sempre, non. Cando pedimos máis fondos para axudar ao emprendemento, ese que vostedes están a asfixiar, vostedes din non. Cando pedimos o que lle quitan aos autónomos para a formación e que non están formando, vostedes din non. E non están votando en contra do Partido Popular, están votando en contra do futuro de Galicia, poñéndose do lado de Pedro Sánchez en contra das galegas e dos galegos. Mientras vostedes siguen e fan seguidismo de Pedro Sánchez, pois o que lle vou a decir aquí o conselleiro é que Galicia actúa, deixouno claro. Formando talento, apostamos por esas microformacións, esas microcredenciais que, como lle dixo o conselleiro, vostedes se negan a recoñecer. Seguimos retendo talento e para iso modernizamos o Servizo Público de Emprego estatal, galego, creamos o EMI e implantamos o compromiso de actividade e apoiamos os autónomos, a eses que vostedes achincharran a impostos mes a mes e Galicia sigue sumando talento. E tivemos a valentía, lo acaban de decir, de pedir ao Estado o traspaso das autorizacións iniciais de traballo para migrantes. Queremos ordear, que podan traballar e non deixalos a súa sorte ni mirar cara a outro lado como fan vostedes. Que fixeron vostedes polos migrantes? Pero se están a apartar do mercado laboral porque as oficinas de convalidación de titulacións levan anos colapsadas e sen ningunha intención pola súa parte de buscar unha solución para iso. Permítame unha reflexión dirixida á bancada do Bloque Nacionalista Galego, porque é chamativo, non? Que veñan aquí a criticar a quen está a traballar e que canto máis intentan traer a Galicia esa cale borroca vasca, canto máis intentan alabar eses réximes autoritarios
e dictaduras e máis utilizan a coartada da soberanía para tapar iso que están facendo. Eu quería saber onde dixen a soberanía cando van a Madrid a defender os intereses dos galegos. O mellor deixan a quedar no Padornelo. Ten moita razón o presidente Rueda cando di que moi bravos aquí e moi mansos en Madrid. Remato xa, señora presidenta. Está claro que hoxe estamos a falar e hoxe quedou demostrado que hai dúas formas de entender a política, non a de gobernar, que é a de Galicia, que asume responsabilidades, aproba orzamentos e dá respostas aos cidadáns, e a do Goberno central respaldado polo Partido Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego, que están dispostos a tragar co que sexa, e isto, ademais de injusto, empeza xa a ser perigoso. Señor conselleiro, non perda a ambición que nos transmitiu hoxe, porque desde esta bancada seguimos crendo no valor da educación, do esforzo e do traballo ben feito. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, señor conselleiro. Gracias, señora presidenta. Bueno, eu empezaría dicindo que hai do meu libro, non? Porque despois de escoitar os voceiros da oposición, pois creo que o Parlamento e as comparecencias debía servir para debater sobre as cuestións que estamos explicitando. Eu creo que cumprimos o noso papel, se vimos aquí en xaneiro, anunciamos o que vamos a facer e despois vimos a dar contas ao respecto. Bueno, que a min, señora Rodríguez da Costa, que hai que ter cuajo para o inicio da intervención, volvo outra vez, pero hai que ter cuajo, que me determine de responsable dos incendios. Bueno, eu teño que decir, sí, pero hai que ter cuajo. Digo yo así, hai que ter cuajo. Que a min me determine como un dos responsables dos incendios, que eu estou moi orgulloso dos 6 anos que fui un conselleiro no medio rural da Xunta de Galicia, tremendamente orgulloso. E moi orgulloso tamén do traballo que se fixo neste ano, pero mire, a que non debería estar tan orgullosa, señorías, é unha voceira que representa un partido que desapareceu en materia de incendios logo do ano 2018. Aprobamos un dictamen histórico. Sí, señoría, sí, veña aquí a decir que non se cumpriu, que lle podo decir unha por unha, aquí ainda me acordo, porque teño bastante boa memoria de todas as medidas que se aplicaron, todas as que están recollidas en toda a legislación. Digo, aprobamos un dictamen entre o Partido Popular e o PSOE, fomos capaces de ter altura de miras fronte aos de sempre que teñen que estar en contra de todo, traballouse aí da man, e este é o Partido Socialista que temos agora. Eu me pregunto que aportou en materia de loita contra os incendios este partido no ano 2018. Por certo, tamén se abstiveron porque non lle deixaron xa votar, porque cambiou a dirección naquel momento na Lei de Recuperación das Terras Agrarias de Galicia, que, como digo, foi un esforzo importantísimo para afrontar un problema que sabemos todos, señorías, que é estrutural e que ten moito esforzo por parte de todos para cambiálo. E se fixéramos ese esforzo, nos deixáramos de tanto paisaxe apocalíptico como fai pois o señor Afonso, pois igual poderíamos seguramente aportar máis aos cidadáns galegos, non? Bueno, pero eu vou me referir ao meu libro, como dixen antes, non? Bueno, primeiro, un dato, señoría, os datos das vacantes, me alegra polo menos que o Partido Socialista recoñece que temos un problema de vacantes, temos un problema tamén, evidentemente, de mellorar a situación dos traballadores, pero hai falla de traballadores por parte das nosas empresas. Eu digo que os datos están desactualizados, son máis de 12.000. Tampouco eu podo dar con certeza os datos, porque a CEG fala de 15.000, pero eu o que advirto, falando cos empresarios, por certo, son unha parte, señor Afonso, do mercado laboral, non só hai que falar dos traballadores e representantes dos traballadores, que é o que fai pois, o sindicato afín a vostedes, senón que hai que falar tamén dos empresarios que son os que crean emprego. Pois non vamos a ir a crear emprego só a través da administración pública, teremos tamén que falar cos empresarios. E creo que o diálogo social productivo é importantísimo, pero falando coas dúas partes, non impoñendo como fan alá no Ministerio de Traballo de Madrid. Non? Falou dentro do pouco que falou, bueno, falou máis que o Bloque, pero dentro do pouco que falou da comparecencia, falou dos emigrantes. Vamos a ver, eu quero lle aclarar que podo estar máis de acordo ou menos de acordo coa política que se ten feito en relación cos descendentes dos emigrantes. Non digo o que é a lei que remata o prazo, dixéramos, de nacionalización no 22, pero lle quero recordar que todos eles, se sen de primeira, segunda ou terceira xeración, son galegos e galegas do exterior.
Polo tanto, tamén eses que se están nacionalizando agora, se son galegos, poden participar nos programas de galegos e galegas no exterior. E di que, que fagamos esa contratación, pero non para que non teñan salarios adecuados, como dando a entender que non teñen salarios dignos eses emigrantes. Eu teño que recordarlle que cando se contratan veñen con contratos de traballo en sectores que hai convenios colectivos, en esos convenios colectivos evidentemente están marcadas tamén as condicións laborais. Pero o que si lle recordo tamén é que o seu goberno, o que pode facer o goberno central é canto antes axilizar a homologación de títulos universitarios, porque iso sí que provoca que a xente que ven de fora este en infratraballos. Xente extraordinariamente formada, con licenciaturas, con máster no caso das becas BEME, que logo teñen que traballar en traballos de pouca cualificación porque, por culpa do Ministerio de Educación, non temos os títulos homologados. Tardamos de media, señora Rodríguez da Costa, 5 anos. Se fai favor, recorde yo tamén o seu partido en Madrid que o axilicen, porque aí sí que vamos a contribuir a mellorar a empregabilidade destes traballadores. Soltou varias veces de que non hai evaluación pública. Eu recordei en xaneiro, e senón yo digo tamén, é público, hai un convenio coa Universidade de Santiago de Compostela que está traballando na evaluación ex post dos programas da Xunta de Galicia. En concreto estamos, agora vou dar os datos ao respecto, en concreto estamos traballando no funcionamento das oficinas de emprego e tamén nos obradoiros, nos cursos de formación para desempregados. O dato que temos nós, sin esa evaluación externa, é que o 95% das persoas que veñen a través do retorno a cualifica emprego, tome nota, 95% continúan en Galicia logo do primeiro ano. Na mesma ou en diferente empresa, pero o certo e verdade é que son galegos e galegas que veñen a quedarse definitivamente en Galicia. Por lo tanto, é un programa. Eu pregúntolle tamén á bancada do Partido Popular, todos deberíamos estar satisfeitos de que funciona ben o retorno a cualifica, porque creo que, eu que son tamén conselleiro de Emigración, creo que unha das cuestións máis relevantes que ten Galicia é a súa relación coa diáspora. Temos unha débeda de gratitude con todos os que se foron e con os seus descendentes. Estamos la pagando na medida das nosas posibilidades, entre outras cousas, con este programa. Funciona ben? Hombre, estaría ben. Pois recoñecer, incluso para eles, creo que sería moi enriquecedor recoñecelo por todo o Parlamento galego, non? En cuanto ao programa de primeira experiencia profesional, que tamén mencionou vostede, tamén temos un número moi alto de traballadores xóvenes que se incorporan logo á empresa, pero aí si lle digo, iba a comentar o lunes na comparecencia de orzamentos, pero xa lle adianto, que este ano vamos a ligar os incentivos de contratación precisamente a todos estes tipos de programas. É dicir, a xente que se forme cos programas da Consellería, repetireino tamén porque é bo repetilo, creo que é unha boa medida, van estar logo priorizados na primeira experiencia profesional e tamén priorizados nos incentivos á contratación. O que buscamos é que aquel que leva formación e que se está desenvolvendo ben nestes diferentes programas, pois leve como unha mochila de cartos públicos para axudar a súa contratación indefinida. E propoñía que houbera unha primeira experiencia profesional nos concellos. Hombre, eu creo que se achega bastante dos funcionarios que foron creados durante estes anos por parte do Goberno Central. En todo caso, a min me interesa moito máis que a primeira experiencia profesional, como non pode ser de outro xeito, vaya destinado ás empresas. O señor Afonso, é o de sempre. Eu, como xa non veño moito por aquí, pois esquecime un pouco, cando estou fora, do paisaxe apocalíptico que sempre pon enriba da mesa o bloque en cualquiera cousa que se fale. Aquí todo está horrorosamente mal, todo se cae, e, por certo, todo é culpa do Partido Popular e do Goberno da Xunta. Non hai máis debate. Pero, home, di que o que facemos nós é apoiar as empresas e que renunciamos a mellorar as condicións laborais. Hombre, enténdame unha cousa. Somos o Partido Popular, claro que estamos a favor das empresas e defendemos tamén os traballadores. Eu defendo o diálogo social e defendo a representación das empresas e dos traballadores, porque creo que o mercado laboral necesita dos dous. Vostede ten unha liña moi cercana á CIGA que ademais está tratando de destrozar todo o mercado laboral galego. Eu creo que deberían facer unha reflexión ao respecto. Os empresarios temos que, evidentemente, entre todos, cumplir as condicións que se poñan enriba da mesa nos convenios colectivos, digo, os empresarios e os traballadores, temos que cumplir as condicións colectivas, dos convenios colectivos, hai unha negociación, pero logo o que non se pode facer é reventar esas negociacións. E digo con toda claridade, creo que todos debemos ir da man en mellorar o mercado laboral e creo que hoxe Galicia está no bo camiño nese sentido. Como son de dar datos tamén, porque vostede ven sempre coa taxa de actividade, bueno, pois vamos a dar datos aquí para aburrirnos un pouquiño tamén respecto dos datos, non? Porque o mercado laboral galego non funciona ben, e resulta que hai moitísima demanda de traballo e ao mesmo tempo tamén hai moita necesidade de postos de traballo, non? Pero que ademais os datos son os que son e non se poden retorcer. O nivel de desemprego de Galicia, claro, el dixo, non vamos tomar a taxa de paro. Se estivera
estuviera mala a taxa de paro, saberían vostedes, como a primeira dato que daban aquí, os do bloque, era a taxa do paro. Pero hai que decir que o nivel de desemprego é o máis baixo dun mes de setembro desde o ano 96, señorías. Pois ese é un dato que está aí. E non estamos presumindo del, decimos que é o bo traballo das empresas e tamén dos traballadores que están buscando emprego. É dicir, en 12 anos reducimos o paro registrado en 150.000 persoas. Baixa o desemprego a máis ritmo que a media nacional, pero eso tampouco está ben. Baixa o paro nas 4 provincias, nas 7 cidades, en todos os sectores económicos. E outro dato que a mí me parece relevante, se me apuran, e se pudermos debatir aquí un pouco seriamente todas estas cuestións, pois creo que é un dato relevante, é o das afiliacións. 1.104.002 por dar todos os datos afiliados á Seguridade Social, que é o mellor setembro da serie histórica, señorías. É dicir, poderemos decir que a cifra do paro non está moi ben, pero a cifra das afiliacións, señor Fondo, será bastante relevante, non? En concreto, nun ano de 2024, setembro de 2024-2025, 18.156 novas afiliacións. Home, se iso non é dicir que o mercado laboral galego é dinámico, pois entonces eu xa non entendo absolutamente nada. Despois, me chama a atención, bueno, ahora dirá que só ten 10 minutos para comparecer, que fale de 3 sectores. Home, aquí estábamos falando do mercado laboral galego e centrou o tiro para buscar, pois, arrimar o asco a súa sardiña en 3 sectores. Eu, por citarlles algúns, porque ademais tamén, por respeto evidentemente aos traballadores que están arriba, decir o que estamos facendo, ao menos dende a Consellería de Emprego, entendendo que este é un traballo conxunto por parte da Xunta de Galicia, que tamén forma parte desta ecuación a Consellería de Economía, como non pode ser de outro xeito, e a Consellería de Política Social no caso do SAF, atención aos cuidados. Bueno, pois no caso do SAF, o ISGA, que ata onde eu sei depende da Consellería de Emprego, pois acaba de presentar un protocolo de prevención precisamente para esas problemáticas que vostede aludía de posibles danos ás persoas do SAF, e tamén recordarlle, o mellor non é quero dicir, non é do seu ámbito da portavocía, pero que se lea o anteproxecto de lei de cooperativas que levamos outro día ao Consello da Xunta e que está en fase de alegacións. Sería bo que alegaran, a ver se aí facemos un apoio entre todos e nos poñemos de acordo, porque por primeira vez en Galicia se define as cooperativas de cuidados. As cooperativas de cuidados precisamente procurando pois dar unha vía dun novo modelo dos cuidados e atención aos maiores, non? Que promovemos que se creen esas cooperativas para poder, como digo, pois orientar eses cuidados. Por lo tanto, quero dicir, por contestarlle a vostede, neso estamos traballando, non? En canto ao CETAC, bueno, eu diría, a ver se o expreso con claridade, que creo que é un dos exemplos, cando vostede describe ese paisaxe apocalíptico, é un dos exemplos precisamente de retención de talento. Sabe vostede que aí, ademais, a maior parte son enxeñeiros. Creo que o CETAC é un exemplo de como un sector como da automoción tan dinámico en Galicia, bueno, pois axudou a mellorar o seu funcionamento. Creo, pero mellor non teño razón, que todos deberíamos coincidir en que o que ten un problema é o sector da automoción europeo, que ten clarísimamente que poñer frente pois ao exceso de legislación e ao exceso de exixencias que estamos tendo fronte a outros que, por outra banda, están entrando cos seus vehículos absolutamente sin ningún tipo de cortapiso. Me refiro claramente pois aos coches que veñen importados, sobre todo no ámbito eléctrico. Creo que aí ten que facer unha reflexión o sector da automoción europeo. Isto é un síntoma dunha das rexións, eso sí, importante, de Europa, pero estamos vendo en toda Europa. Eu, por darlle tamén os datos na Consellería de Economía, sabe que temos o Plan Director de Automoción, a vostede non lle sirve, xa o dixo aquí, que non valía absolutamente para nada, e tamén por parte da Consellería anunciarlle da de Emprego, que temos solicitado, ademais de que tuvemos reunións cos representantes dos traballadores e tamén co propio CETAC, para ver sobre todo a recualificación profesional da xente no caso de que haxe un ERE e temos que buscarlle unha posible salida e nos podemos actuar pola vía de formación. Bueno, pois acabamos de solicitar os fondos, e cito, el Fondo Europeo de Adaptación a la Globalización de Trabajadores Despedidos, precisamente por sector da automoción galego, buscando ter fondos fortes para darlle un acompañamento personalizado no caso da recualificación, que é o traballo que eu entendo ten que asumir a Consellería de Emprego. Pero déixenme que cite o terceiro sector, porque hai por aquí tamén diputados que son da comarca de Vigo, non todo a comarca de Vigo ten que ver co bloque. Hombre, eu creo que o sector do naval, hoxe, falar aquí de Pemex, porque sempre temos que ir tirando atrás. Eu podería coller os datos tamén do bipartito, non era o meu obxectivo, pero, hombre, creo que hoxe o sector do naval
ten carteira bastante de pedidos e está en bastante boa situación, así polo menos nos lo transmiten. Bueno, claro, nos falamos cos empresarios, pero tamén escoitamos a algún traballador, e así nos lo transmiten, e creo que se ve, bueno, pois aclaro, mire, para que sea claro, falamos non con algún traballador, falamos cos representantes dos traballadores que se queren reunir con nós, é dicir, Comisións Obreras, UGT, representantes de traballadores como os da CETAC, os que nunca se queren reunir con nós son os da CIGA, eses nunca, Bueno, eu, como digo, en liña co que trasladei ao principio e por seguir con esta intervención, eu creo que aquí no Parlamento de Galicia, pois o Goberno tamén ten que vir a rendir contas. Eu tratei de rendir contas co traballo que estamos a facer na formación. Advertín que creo que estamos avanzando de xeito importante na flexibilización, sobre todo coas microcredenciais. Eu pido o apoio da Cámara para que poidamos canto antes, sobre todo no ámbito do Ministerio de Educación, porque saben que os fondos finalistas da Consellería proveñen do Ministerio de Educación e do Ministerio de Traballo. Pois o que pido é que o Ministerio de Educación flexibilice esos fondos, que nos dé máis liberdade, señores do Bloque, a autonomía galega para poder utilizar eses fondos para mellorar a nosa formación, que non sexan tan centralistas nese ámbito. Por lo tanto, eu pido que haxa esa flexibilización. E sobre todo, o que demando tamén é que podamos adicalos pois a cubrir as necesidades actuais dos traballadores, por exemplo, traballadores que están neste momento pois nunha situación complicada e que queremos recualificar e que, polo tanto, podamos destinar con axilidade eses fondos a esa recualificación. No que se refire á retención de talento, máis alá, como digo, da paisaxe apocalíptica que nos deu pois o Bloque, eu creo que as cousas están facendo ben nese ámbito. Temos diferentes programas e temos un dinamismo do mercado laboral galego que nos permite ser optimistas nese ámbito. Sobre todo, no eido de atraer talento, creo que aquí a folla de ruta está totalmente explicitada, non hai ningunha discrepancia, señor Rodríguez da Costa, respecto do que di o meu partido a nivel nacional. Nos apostamos por unha inmigración regular e ordenada, con arraigo, é dicir, con maior arraigo posible, tirando primeiro, por suposto, dos galegos e galegas do exterior, da man das nosas empresas ou que veñan a aportar a través do emprendemento e, por suposto, tamén con seguridade xurídica e cun certo compromiso en canto ao cumprimento de prazos. E, polo tanto, temos que volver aquí a demandar ao Goberno Central que axilice canto antes pois a traslación da competencia en materia de autorizacións de traballo á Xunta de Galicia, porque lle podo asegurar que o vamos a facer moito mellor que o están facendo as oficinas de estranxeiría estatales. E dígolle que por eso, señorías, e remato xa, este ano para adiantarnos esa transferencia da competencia, crearemos no organigrama da Consellería de Emprego esa oficina de atracción de talento que estou seguro pois vai ser capaz de acadar ese obxectivo. Máis nada e moitas grazas. Continuamos. Entendo que o Grupo Mixto sigue renunciando á súa intervención. Rol dado do Grupo Parlamentario Socialista, señora da Costa. Gracias, presidenta. Señor conselleiro, dice que teño coallo repetido dúas veces por decirlle que vostede era un dos responsables do acontecido este verán. Eu creo que o que non ten é sentido da responsabilidade, non? Porque eu non minto cando digo que foi conselleiro casi 6 anos de medio rural e que o abandono do mesmo, o abandono do rural, a falta de planificación, creo que os planes de ordenación de recursos forestais ainda non están feitos e moitas cousas máis veñen de atrás, non veñen dun ano, non? Eu creo que a veces hai que recoñecer pois os acertos, pero tamén os erros, non? E falaba vostede dun dictamen, do dictamen do ano 2018, claro que sí. O Partido Socialista de Galicia foi o único partido que foi quen de aprobar un dictamen que iba a cambiar
un modelo que non cambiaron. E, sin embargo, o Partido Popular, cando pedimos unha comisión simplemente de seguimento, non de investigación e non parlamentaria para que se realizara un seguimento deste dictamen, votaban que non. Pero que na comisión pasada, da Comisión de Rural, cando preguntaba e que me indicara o grupo de goberno que medidas se cumpriran deste dictamen, pois non foron quen de contestar. Bueno, pois algo pasa nese senso, non? Si vamos á comparecencia de emprego e sigo falando da radiografía do mercado laboral, falaba que en agricultura, cando tiven que cortar, se perdera un 25% das horas traballadas, pero que na industria casi un 17%, en enerxía concretamente un 38,2%, traducido claramente, desmantelamento dun sector estratégico, en hostelería casi un 4%. O máis grave, o que decía 14 anos sin correxir esta deriva. A construción agora fala de que precisa máis de 8.000 postos de traballo, metal fala que 5.000 nos próximos 2 anos, a hostelería, vacantes crónicas, transportes que non cobre relevos. Pódeme contestar na segunda quenda que tipo de cursos se están a realizar sobre conductores de camión, transportistas, porque saben que son moi demandados. Podería decirnos se esa demanda está cuberta e tamén se se imparten para mulleres en sectores subrepresentados como este. O sector primario está a esmorecer e seguimos con 120.000 persoas demandantes de emprego. E, señor conselleiro, hai algo que vimos reclamando por activa e por pasiva, un programa estable de formación en competencias clave para persoas paradas sin o título da ESO. Vostede sabe que hai moitísimos parados en Galicia que non teñen ese título e non poden acceder aos cursos de nivel 2 ou 3 e a súa posibilidade de reingreso ao mercado laboral obviamente se converte en cero. E sin eses cursos, sin ese chan, pois non vai haber nin itinerario, nin inserción, nin oportunidades. E vostede sigue sin resolver esa carencia. E parece que nos orzamentos deste ano, máis do mesmo. Por eso necesitamos esa diagnosis e esa variación. Pedimos, como medidas en positivo, un plan galego de emprego talento 2025-2030, cun mapa de perfis, con vacantes, con obxectivos medibles e con revisión anual. E pedimos un programa permanente de competencias clave, conselleiro. Recuperar os pactos territoriais de emprego ou un mecanismo que se iguale, que non é igual que os polos de emprendemento, ni moito menos, que optaron por outro modelo moi distinto e con menores resultados. Transparencia e avaliación pública de cada programa. Di que o vai facer a Universidade de Vigo, eso entendín, non? Unha avaliación pública. Tamén execución orzamentaria plena, conselleiro. E tamén me gustaría que me indicara, porque falaba de obradoiros na primeira intervención, falaba duns cambios. Eu querría saber que cambios se van a producir nese sistema de formación e emprego, porque non me quedou claro. Vostedes están a executar pouco, anunciar moito e avaliar nada. Nos últimos anos a Xunta deixaba sin executar un de cada 3 euros en políticas activas de emprego. E as consecuencias son visibles. Un mercado laboral precario e inestable, unha mocidade que segue facendo as maletas, esas maletas que lle deu Feijóo, e unha pirámide laboral invertida, onde por cada 100 persoas que se xubila só entran 17 novas. A realidade é clara, é preocupante. Galicia perdeu, como decía, o 6,1% do seu volumen de traballo desde 2008, último ano pechado, 2024. O que decía, 110.000 empregos a tempo completo menos. E vostede, en algunha ocasión, e a anterior conselleira, falaban de falta de vocación. O que creemos que a falta de políticas efectivas, de coordinación e de execución. E Galicia non pode permitirse, conselleiro, máis décadas perdidas. Non podemos seguir a exportar talento nin asumir que cada ano marche máis xente nova da que entra. O seu modelo, é o da subexecución, improvisación e o titular, pero o país precisa, Galicia precisa planificación, avaliación e ambición. Así que cando nos diga que agora sí, como hoxe,
que temos programas que van a funcionar, pois permítame que en principio desconfíe, porque Galicia non precisa máis fotos nin anuncios, precisa feitos, datos e resultados. E os datos non son bons, como reflexei na miña intervención. E se vostede non é capaz de cambiar este modelo, pois os que sufren, xa remato, son os galegos e as galegas. E remato dicindo que a un político se lle pode valorar por tres cousas: polo que pensa, polo que di ou polo que fai. Sabemos como queren os do Partido Popular verse valorados. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Fernández Alfonso. Bon día. De novo, antes de contestar un par de cousas desde o BNG, a ver se me dá tempo a todo, non podemos participar nun debate sobre emprego e condicións laborais sen falar da sinistralidade, que é a máxima ou a mellor expresión da calidade do emprego, mas tamén o mellor reflexo das políticas laborais de calquer goberno. E aí tamén falla o Partido Popular. Non o di o BNG, dino os accidentes e as mortes no traballo que se producen todos os anos na Galiza, sempre a cabeza do Estado español. Unha situación que atenden vostedes do xeito máis burocrático posible. Fíxese que cando a Xunta comparece en comisión para falar das campañas de prevención de riscos, pasan dúas cousas moi significativas. Primeiro, mandan a xerente do ISGA. É dicir, os auténticos responsables da Consellería escapan da prevención de riscos. E segundo, a xerente do ISGA non é quen de dicirnos canto invisten nesas campañas porque as afronta, cito literalmente, con medios propios. O que traducido quere dicir sen recursos suficientes para facer campañas que cheguen realmente ao tecido productivo. O que, por certo, é evidente para todos os traballadores e traballadoras. E isto vai seguir igual polo menos este vindeiro ano 2026, na medida en que manteñen o ISGA co mesmo raquítico orzamento e continúan vostedes, os máximos responsáveis políticos da Xunta, escapándolle a un dos grandes problemas da prevención, que é o enorme grau de tolerancia social e política cos incumprimentos en prevención. Un problema que vostedes alimentan e engordan co seu comportamento e a súa renuncia expresa a ter ningunha implicación activa en prevención de riscos. E tamén é moi sintomático que vostede considere que falar das condicións laborais non é falar do seu libro. Lémbrolle que é vostede conselleiro de Emprego. Do mesmo xeito que considera que traer ao debate dous sectores fundamentais para a nosa sociedade, precisamente para ilustralo e ver en que se traducen as súas políticas, considera que non é do seu libro. Políticas que son, repito, de expulsión de talento. Supoño que falar de Venezuela e da ETA si é falar do seu libro. En fin, nós, desde o BNG, si vimos aos debates falar do que toca, falar das condicións laborais. E en canto ao sector da automoción, nós facemos a seguinte reflexión. Como pode ser que en plena transformación tecnolóxica do sector da automoción, o noso centro tecnolóxico de referencia, a xoia da coroa, estea reducindo personal? Se isto non é un síntoma claro de que o goberno galego carece de iniciativa e de que está literalmente a velas vir, que veña Deus e que o vexa. Mais aínda, sendo un centro no que a Xunta ten participación e no que hai pouco ven de investir 4 millóns de euros nas súas instalacións. Como pode producirse este anuncio de regulación no CETAC sen que fagan vostedes nada? Como pode permitilo a Xunta de Galiza? Estas son as súas políticas, non de retención de talentos, senón de expulsión de talento. En canto ás traballadoras do sector dos coidados, dixen que nunca antes se vira a un goberno actuar con tanto odio contra un colectivo de traballadoras e os feitos están aí para ratificalo. Non só non as reciben vostedes, non moven un dedo para mellorar as súas condicións de traballo, senón que boicotean as súas lexítimas e xustas demandas. Pero van vostedes máis aló. Atención ao protocolo do que presume vostede. Despois do asasinato dunha traballadora no seu posto de traballo, despois de que o sector alzara a voz para denunciar a falta de seguridade das traballadoras, o que fai a Xunta, a súa consellaría, é pasarlle un protocolo de traballo a FEGAM. Un protocolo non vinculante, non obrigatorio e, polo tanto, inútil.
É dicir, a resposta da Xunta deste gravísimo problema e difícil problema é pasarlle a pelota aos concellos. Ou dito de outro xeito, a resposta da Xunta foi sálvese quen poida, pero nós primeiro. Demostran vostedes, día tras día, que non consideran as mulleres traballadoras suxeitos con dereitos, nin as consideran interlocutoras válidas e lexítimas, nin sequera consideran vostedes que as súas necesidades deban ser obxeto da atención e da preocupación do Partido Popular. Por certo, para rematar, non sei como se atreve vostede a falar do sector naval de Vigo como modelo de resolución óptima dunha crise. Están na comarca de Vigo escoitando agora mesmo cos pelos de punta. Fíxese de que non só se perderon miles de empregos no sector naval, senón que se precarizaron as condicións de traballo até límites insospeitados. Sabe vostede que hai algunha empresa do naval vigués cobrándolle os EPIs aos traballadores? Sabe, por certo, traballadores inmigrantes. Este é o reflexo das súas políticas. Traballadores pagando polas botas de traballo. Agora diga que isto non é do seu libro. Mais nada e obrigado. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Pérez López. Grazas de novo, presidente. Señor conselleiro, non lle valoran que vir a dar as liñas no mes de xaneiro e que ahora veña a rendir contas, pois porque hai grupos que non están acostumados a que se faga eso, nin nas súas formacións, nin nos gobernos onde están presentes. Neste hemiciclo hai quen pensa, unha minoría, moi minoría, por certo, pois que a política consiste en repartir culpas, non? En vez de asumir responsabilidades. Acabamos de velo agora. Decían a deputada do Partido Socialista que o sector primario está a esmorecer. Eu creo que algo terá que ver isto, señora Rodríguez. Sánchez dispara os costes laborales en un 40% desde 2018. Ou isto tamén é culpa do Partido Popular? Digo eu que isto algo terá que ver con que estén a esmorecer algunhas empresas. Pero isto non é máis que unha mostra evidente da desconexión que existe entre o Partido Socialista e a realidade empresarial e laboral deste país. E que tamén creen que a política consiste en poñer unha frase no Twitter. Non lles vou a decir de quen estou falando, antes que de buscar solucións aos problemas reais dos cidadáns. E logo están os outros, tamén presentes neste hemiciclo, os da paisaxe apocalíptica que vimos fai un momento, os da culpa toda do PP, os do non, o das empresas amigas que xa estamos un pouco fartos, os da superioridade moral permanente. Eses que últimamente que están instalados no radicalismo máis elevado, creen que a política consiste en vir a este Parlamento e chamar fascista a todos os que non pensan como eles. Se prefires unha churrascada antes que ir a unha desas manifestacións de todo contra todo, convocada pola CIGA, polo Bloque Nacionalista Galego ou pola UPG, pois eres un fascista. Non sei se algún de vostedes ve Luar, pero se ve Luar, cuidado que a UPG xa detectou nos TDT e seguramente serán vostedes fascistas. E se loitas pola democracia e a liberdade e non aplaudes as dictaduras que a UPG e o Bloque Nacionalista Galego aplauden, pois eres un fascista, aínda que sexas Premio Nobel da Paz. E exercen a política en función dos seus intereses partidistas, non dos intereses dos cidadáns, señorías.
E o que non ven é que fora da esa política de ficción que teñen e da pancarta hai un país real. Ese país no que ás 6 da mañá se levanta a persiana dun taller, un bar ou unha explotación agrícola. Persoas ás que lle dá igual o Twitter, que non queren nin ruído nin confrontacións impostadas, como anunciaba hai uns días o Bloque Nacionalista Galego que quere facer en Galicia, e que o único que piden é poder traballar, o único que piden é estabilidade e que non lles poñan máis paus nas rodas. E esas persoas teñen un nome, se chaman autónomos, dos que nada falaron ningún dos dous grupos da oposición hoxe. E non falaron porque non poden falar, porque España, desde hai 7 anos, converteuse nun país caro, pero sobre todo para quen traballa, para quen arrisca, para quen non ten vacacións, para quen non ten sustitutos, nin ten baixas, pero si ten moita burocracia, moitos impostos e moitas inspeccións. Pégalles a risa, pero sabe por que non falaron dos autónomos? Porque non poden falar. Aquí só veñen a falar do que lles convén e retorcen os datos como lles convén, pero dos autónomos hoxe non lles convén falar, porque a última hora de onte tiveron que recuar coa subida das cotas, porque quedaron sós no último sablazo aos autónomos. Non me miren con esa cara os deputados do Bloque Nacionalista Galego, porque están sostendo ao goberno do señor Sánchez nestes momentos e tamén algo terán que ver vostedes. Recuaron non por convicción, recuaron por medo. Pero que saiban os autónomos que foi unha rectificación parcial e moi pouco transparente, señor Seara, vostede non estaba no debate. A proposta de onte só é para o ano 26. Bueno, vostede pega a risa ao falar de autónomos, pois que lle siga pegando. A proposta de onte non é só para o ano 26. Non sabemos que queren facer no 27 e no 28, nin canto tardarán en buscar outro xeito de sablealos. E despois veñen aquí a dar leccións de solidaridade. Sabe o que pasa? Que a solidaridade do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego neste país, curiosamente, sempre a pagan os mesmos. De eses dos que vostedes non falas. Mire, eu vou a facer eco do refraneiro popular outra vez. E hai un refrán que di que en terra de lobos hai que aullar como a todos. Non sei se vostedes o coñecen. É que e como vostedes son de pancarta, pois hoxe eu traiolle dúas para que seiba que desde o Partido Popular tamén sabemos sacalas. Dúas para falar de que vostedes non quixeron falar, pero cunha diferencia. A diferencia é que non son pancartas contra Galicia, senón en defensa de Galicia. Non son pancartas contra a creación do emprego, senón en defensa dos empregos de Galicia. Porque non se pode vir aquí, señorías, a pedirlles cada vez máis e a darlles aos autónomos cada vez menos. Porque se os autónomos paran, señorías, se para este país. Non olviden eso os das bancadas que están sostendo ao goberno do señor Sánchez, señorías. Os autónomos que facturen menos de 85.000 euros ao ano non terían que aplicar o IBE nas súas facturas. Eso significaría menos carga administrativa e tamén maior competitividade. En Galicia afectaría preto de 100.000 autónomos, pero, señorías, do PSOE e do Bloque, é tan difícil transpoñer unha medida e unha directiva europea, é tan difícil copiar o que funciona. Vostedes saberán porque non o están facendo e porque non confían nos que producen e deixan de ordeñar sempre aos mesmos. Remato xa, señor presidente. Eu podería traer moitas máis pancartas hoxe de cando votan en contra de cada orzamento de Galicia, de cando votan en contra de cada medida de promoción do emprego ou ata cando non lle pedimos cartos, cando só lle pedimos, como lle decía o conselleiro, maior flexibilidade para adaptala á realidade do mercado laboral de Galicia e ás necesidades dos galegos e das galegas e que vostedes tamén votan en contra. Eu lamento, señor conselleiro, e sinto a incoherencia do bloque de hoxe, que son moi valentes en Galicia, pero moi mansos en Madrid, cando toca plantarlle cara ao señor Sánchez. E tamén a actitude do Partido Socialista, que está convertida nunha sucursal de Pedro Sánchez nestos momentos en Galicia. Máis nada, moitas gracias. Peche da comparecencia, conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración.
Gracias, señor presidente. Bueno, escoitei outra vez as súas intervencións, como non pode ser de outro xeito, con atención. Entón, hai algunha cuestión ás que se referiron que sí que me suscita a pena non ter outro debate, pero deixaremos a próxima comparecencia ou senón para o lunes 26, que volvemos a falar de orzamentos. Non? Señor Rodríguez da Costa, falaba vostede dunha das cuestións que eu máis poño en riba da mesa e que creo que todos deberíamos consensuar. Falaba das dificultades que teñen os desempregados en título de ESO para acceder a determinados itinerarios formativos. Ostras, levo dicindo, creo que dende que son conselleiro de emprego, que temos que ir a unha flexibilización, que ten que ver moito, por exemplo, coas microcredenciais. Aí van estar reguladas microcredenciais en necesidade de titulación. O que necesitamos, señor Rodríguez da Costa, é que o entendan quenes recaudan os fondos finalistas, que son o Ministerio de Emprego e o Ministerio de Traballo, o Ministerio de Educación e o Ministerio de Traballo, teño que decir que é bastante máis flexible o Ministerio de Emprego nestes momentos que o Ministerio de Educación, pero en todo caso que flexibilicen a formación para que podamos facer iso que di vostede. Ese é un caso, é un exemplo máis das dificultades que estamos tendo para adecuar a formación ás necesidades reais, por unha banda, dos traballadores, que, por certo, nos acordamos sempre dos traballadores, e tamén das empresas, non? En cuanto aos obradoiros, bueno, eu adianto, vamos a ver, hai dúas liñas fundamentales. En primeiro lugar, priorizamos a formación práctica, nos parece que nos obradoiros falla moita máis formación práctica e ao mesmo tempo tamén vamos a incentivar moitísimo pois a contratación deses traballadores de obradoiros. O obxectivo é que deixen de estar continuamente nos obradoiros, hai algunha limitación incluso de número de obradoiros ao respecto, e a idea é que canto antes se poidan incorporar as empresas, sobre todo do ámbito territorial donde se van eses obradoiros. Lembrolle que temos 87 obradoiros no conxunto de Galicia, é dicir, están moi territorializados os obradoiros e vamos a incentivar máis a contratación pola liña de axudas ás empresas que fan esa contratación. Expliqueille antes, señora Rodríguez da Costa, que vamos a levar unha mochila de cartos públicos, é dicir, vamos a incentivar tamén nos diferentes programas que temos valga a redundancia, incentivos á contratación, pois a contratación deste tipo de persoas que están participando nos nosos programas de formación. O mantra da non execución, bueno, eu aquí non vou entrar por non aburrirlles xa no que son os fondos. Señoría, os fondos dos que se nutren os programas de todas as comunidades autónomas son fondos finalistas recaudados polos ministerios que se nos remiten con utilización plurianual. Isto que quere decir? Que temos, por exemplo, sin ir máis lonxe, bueno, incumprindo unha lei de xeito flagrante, como suelen facer aí no Goberno Central. A semana pasada, o Ministerio de Educación distribuiu os fondos para o ano 2025. Señorías, tomen nota, En outubro do ano 2025 nos mandaron, ahora estou falando en memoria, igual me equivoco, pero creo que foron 70 millóns de euros para que executemos no ano 2025. Eu creo que o están facendo para que despois veña a señora Rodríguez da Costa a decir que non somos capaces de executar. Pero como vamos a executar fondos para o 2025 que nos los distribúen nunha conferencia de outubro de 2025? E decía antes o da lei porque teñen obriga legal, según a Lei General Presupuestaria, que a utiliza un poquille convén, non para facer presupostos, nin para cumplir a Constitución, pero que di que se teñen que distribuir no primeiro trimestre, igual ten bastante sentido común, pois foron distribuídos fai unha semana. Polo tanto, o ano que ven, vostede me vai achacar que non executei eses fondos. Pero, señoría, son plurianuais, podos executar no ano 2026. Si queren ter un debate serio sobre execución, vamos a ver cantos cartos quedan sin executar das órdenes que convocamos. Miren a formación para desempregados, como está xa esgotada a convocatoria. E todas as convocatorias que sacamos, todas, se agotan os cartos. Por tanto, o que lle digo é que aclaren dende o punto de vista técnico, aí que os que están falando, que aclaren dende un punto de vista técnico cando falan de inejecución a que se refiren. Hai outro matiz, señorías, na liña de favorecer ese programa de atracción de talento que antes no debate esquecime de trasladar, e creo que é unha novidade importante que vamos a apoiar todo o que ten que ver coa rehabilitación de vivendas destinadas a traballadores que participen nestes programas. Este ano, esta liña que vai salir por anticipado de gasto no 2026 ten 1,5 millóns de euros. Nos creemos que vai ter bastante efecto no territorio porque o que vamos a procurar é darlle solución nese ámbito a un problema como é tamén o da vivenda, non? Señor Martínez Anfonos, vamos a ver, eu, cando dixen falar no meu libro, porque a comparecencia é clara ao respecto, eu viña a falar das medidas que teñen que ver coa retención e atracción de talento e dar contas do que se fixo no ano 2025. Non digo que os sectores dos que vostede falou aquí non teñan importancia, pero son unha parte do conxunto do debate. Igual
que o tema da sinistralidade, que eu xa intuía que iba a salir, porque, ademais, poñen en riba da mesa a sinistralidade, pero non asumen que hai que facer un debate conxunto, como tamén temos posto en riba da mesa no diálogo social, que é falar de prevención de riscos laborais, falar, por suposto, de sinistralidade, e aquí digo con claridade como Conselleiro de Emprego que nos preocupa calquer accidente laboral e temos que traballar para resolverlo. Estou seguro de que aí, supoño, coincidimos todos, pero o que digo é que no diálogo social estamos abordando a prevención de riscos laborais, a sinistralidade e, por suposto, tamén o absentismo laboral, que é a outra cara da moeda e que hai que ter en conta. E eu O que lle digo é que nesa mesa de diálogo social se encargou, por certo, antes, creo dixo a señora Rodríguez da Costa, os que fan o análisis expós da Consellería é a USC, a Universidade de Santiago de Compostela. Se dixen a de Vigo, confundime, porque no informe de absentismo, digo que se encargou un informe de absentismo a dúas universidades, a Universidade de Santiago de Compostela e a Universidade de Vigo, para ver do que temos que traballar e mellorar en prevención de riscos laborais e na súa consecuencia que ten que ver coa sinistralidade, pero tamén co absentismo. Miren, de aí, xa lle podo tamén anunciar que o Goberno da Xunta de Galicia, a Consellería de Emprego, vai a poñer en marcha unha estrategia de benestar laboral. É certo que temos que traballar moito nese ambiente de benestar laboral, creo que debemos ir da man, e, por suposto, temos que falar moito cos representantes das empresas e cos representantes dos traballadores. Aclaro, en Galicia o diálogo social só ten dous representantes de traballadores, dous sindicatos representantes de traballadores, a UGT e Comisións Obreiras. A CIGA rexeita sistemáticamente estar na mesa de diálogo social e, polo tanto, non vamos a poder falar con esa parte dos representantes dos traballadores. Outro exemplo no que nos poñemos de acordo en materia de sinistralidade cos representantes dos traballadores, excepto a CIGA, que tampouco está aí, a Fundación Laboral da Construción, que conta cunha representación das empresas, pero tamén dos traballadores, Comisións Obreiras e UGT. Acabamos de firmar, fai un mes, seguro que vostede o conoce, o programa Ben Seguro, que ten por obxecto tratar de paliar a sinistralidade nun dos sectores, dixéramos, máis afectados por esta cuestión. Non, un programa que conta con 200.000 euros e que vai a unha participación. Nos poñemos, evidentemente, o apoio financiero, pero o que está desenvolvendo ese programa, a mí me gusta especialmente, é o propio sector, como digo, da man dos empresarios, pero tamén dos representantes dos traballadores. Eu animo, digo a todos os representantes dos traballadores a que participen en eses programas. E, por último, Isga, hombre, eu creo, señoría, polo que eu levo na Consellería e conozo que o traballo do Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral está unánimemente reconocido no conxunto de todo o Estado español, de todas as comunidades autónomas. Somos un exemplo e unha referencia. Creo que o orzamento que chamou el raquítico, bueno, son casi 8 millóns de euros. Home, estamos facendo moitas campañas de prevención, vostede o sabe, estamos incidindo naqueles ámbitos nos que hai unha maior sinistralidade e digo, todo o que fagamos neste ámbito é pouco e temos que facer na man as tres partes, as administracións implicadas, os empresarios e tamén os representantes dos traballadores. En definitiva, non me vou a quedar sin contestar cousas que se poñen en riba da mesa, pero tampouco me vou a quedar sin decir que o obxecto da comparecencia estaba bastante centrado. Eu creo, por volver a insistir, que aquí falei do que estamos facendo en formación, reclamando maior flexibilidade, creo que aí incluso nos podemos poñer de acordo co Partido Socialista ao respecto, apoiando claramente as microcredenciais como unha liña desa flexibilización e tamén que debemos de adecuarnos o máximo posible ás necesidades actuais das empresas. Eu me sorprende ver como determinados ámbitos, como poden ser os certificados de profesionalidade, miren, se hoxe mismo aquí quixéramos entre todos crear un certificado de profesionalidade porque é bo para algún sector das nosas empresas, algún sector económico da nosa economía, probablemente tardáramos 3 anos en telo incluído no catálogo, é dicir, que temos pouca flexibilidade e pouca axilidade na formación. E isto é fundamentalmente mellorable no ámbito do Goberno central porque son os que teñen a chave dos fondos finalistas cos que financiamos esa formación. Retemos talento, expliquei aquí suficientemente todo aquilo que estamos a facer para esa retención de talentos, pensando especialmente na mocidade e, por suposto, atraemos talento co foco posto nos galegos e galegas do exterior, pero tamén nas persoas estranxeiras. Esas persoas estranxeiras teñen que vir aquí de xeito ordenado e regular, da man das nosas empresas e, por suposto, dándolle seguridade xurídica tanto ao traballador que ven como tamén ás empresas. Por iso reclamamos e demandamos as competencias en permisos de autorizacións de traballo.
Unha última cuestión, tamén para mí moi relevante. No caso da xente que está en situación irregular, por favor, que nos deixen seguir co programa de formación para o arraigo que ten amosado o seu éxito en Galicia, xa digo, casi que 300 persoas regularizadas, traballando en firme e que temos moitas dificultades para poderlo seguir facendo por culpa da normativa estatal. Por lo tanto, señorías, eu creo firmemente, xa remato, creo firmemente na capacidade que ten o Parlamento para que veñamos aquí a expoñer o que estamos facendo, desde logo para que, se é posible, teñamos un debate co ánimo de mellorar e beneficiar o máximo posible os cidadáns galegos. Moitísimas gracias. Gracias. Continuamos co punto terceiro da orden do día, mocións. Debates en primeiro lugar a do Grupo Parlamentario Mixto, iniciativa de don Armando Ojea, sobre a política que está a desenvolver a Xunta de Galicia en materia de atención sanitaria ás persoas maiores, singularmente nas provincias máis envellecidas. Presentáronse emendas do Grupo Parlamentario Popular, Socialista e do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a moción, ten a palabra o señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Bueno, o tema mediático de hoxe é a presentación por parte do Goberno onte dos orzamentos para o ano 2026. Desde logo, sin tempo suficiente para analizar toda esa documentación, como tamén xa se falou deso, o que sí podemos ir xa facendo algunhas valoracións en base aos grandes números. Vemos que desde o punto de vista do gasto territorializado, a provincia de Ourense sigue a ser a que menos cartos recibe das 4 provincias galegas. Tomo datos dun medio de comunicación porque parece ser que os medios de comunicación últimamente reciben a información da Xunta antes que nós, non? Tamén é verdad que se dan masticado, non? Porque se fan a perspectiva desde que publican esas informacións suelen ser a mesma perspectiva que dá o Goberno, non? Vemos que a provincia de Ourense recibe 1.733 millóns de euros, frente a Coruña 5.507 e a Pontevedra, por exemplo, 4.083, menos da mitade. O que sí que tamén os medios de comunicación, polo menos as edicións locais de Ourense e a prensa de Ourense hoxe a mañá, fan énfasis no mesmo argumento que adoita facer o conselleiro de Facenda, que é que a provincia de Ourense recibe a maior inversión per cápita. É a desculpa de sempre, como voulle volver a repetir, que canto máis despoboado este unha provincia, o lógico é que teña maior inversión per cápita, non é ningunha ventaxa. Se nun pobo dunha zona despoblada hai que manteñer un colexio, hai que manteñer un centro de salud para 4 rapaces ou para 3 persoas maiores, lógicamente o gasto per cápita é moito maior que nunha zona poblada de xeito máis ou menos normal, non? Non é ningunha ventaxa, todo o contrario, adoita ser un síntoma negativo que a inversión per cápita sexa maior. Como volvo a repetir, normalmente é cuestión do despoboamento por falta de oportunidades e de inversión en infraestructuras verdadeiramente productivas. Como deso vamos a falar suficientemente nunca se fala, pero de xeito máis extenso nos próximos días, voume centrar na cuestión da moción, que non é máis que un caso particular do que estamos falando en termos xerais, que é a discriminación de Ourense, da provincia de Ourense, neste caso, das súas 3 áreas sanitarias en relación con outras zonas da autonomía. Esta moción trae causa na interpelación que xa se debatiu a semana pasada neste pleno, digo a semana pasada porque de xeito excepcional, como saben, tanto a semana pasada como nesta houve plenos, o que adoita a non ser habitual. Non nos convenceu a resposta que nos deu o señor conselleiro porque de alguna maneira falaba de seguir traballando do mesmo xeito e non
implementar nas áreas sanitarias da provincia de Ourense, Verín, Valdeorras e o entorno da propia cidade, ese tan necesario, estimamos, e nos parece de xeito justificado, servicio hospitalario de xeriatría. O señor conselleiro veu a dicir que o resto dos servicios hospitalarios en afortunada coordinación suplían ese servicio e eu, como lembrarán, dixenlle que se iso fora así, pois que nos pasaron o servicio de Vigo para Ourense, xa que era o mesmo, pois que quedaran ali cos servicios coordinados do resto das especialidades e que nos mandaran o servicio de xeriatría hospitalaria por Ourense. Lóxicamente, engadín que era unha mera brincadeira, se se lle pode chamar así, porque lóxicamente non pretendemos quitar ese servicio a ninguén, sino que o que pretendemos é que se telo tamén na provincia de Ourense. Por lo tanto, vou facer lectura dos 5 puntos dos que consta a moción, lectura comentada. Queremos que se inicie de xeito inmediato os trámites necesarios para a creación do servicio hospitalario de xeriatría na área sanitaria de Ourense. Xa se justificou de xeito suficiente, creo, dicindo que, como sabemos todos, a provincia de Ourense é a máis embellecida da autonomía, é unha das máis embellecidas do mundo, incluso, non? Incorporar nos orzamentos xerais unha partida específica destinada a posta en marcha e dotación inicial deste servizo. Ahora veremos se nos orzamentos que analizaremos durante este día se contempla esa posibilidade. Lóxicamente, asignar os recursos humanos e materiais adecuados para o correcto funcionamento da unidade, contando cos profesionales de especialidade de xeriatría co equipamento preciso, que de xeito lógico. Lembremos que a especialidade de xeriatría é unha especialidade MIR e, polo tanto, por algo será que existe como especialidade. Será porque ten determinadas especificidades máis alá da suma de competencias que pode haber noutras áreas médicas, non? O todo é máis que a suma das partes, que decía non sei quen fai moitos séculos. Fixar un calendario, un cronograma, do que tamén xa falamos, un calendario público e vinculante que establezca as datas de inicio das obras ou a adaptación dos espacios e o prazo previsto para a entrada en funcionamento do servicio. Eu facía brincadeira tamén outro día de que nese servicio posiblemente o precisarei eu en non determinados anos, decía sencillamente como anécdota, pero tendo en conta que o baby boom ao que eu pertenezo pois provocará que nos próximos anos se incremente incluso a proporción de persoas maiores na provincia de Ourense, tamén noutros espacios, lóxicamente, pero na provincia de Ourense de xeito especial, pois o cronograma é fundamental, saber para cando podemos ter. E logo, pois, facer un seguimento, o quinto punto que pedimos é poder facer un seguimento na comisión pertinente, que é a comisión quinta, do grado de execución desas actuacións que pedimos na comisión. Volvemos a repetir, contextualizamos a discriminación no que se refiere a este servicio de hospitalización xeriátrica na provincia de Ourense, contextualizámolo nunha visión global de discriminación da provincia, da que sempre nos facemos eco, e seguiremos nos facendo eco probablemente, porque tal e como pintan os orzamentos do 26, non parece que esa tendencia se vaya a revertir de xeito significativo. Esperamos o apoio do resto dos grupos da Cámara nesta moción, especialmente de quen ten máis probabilidade de que a Xunta lle faga caso, que é o Grupo do Partido Popular. Sei que hai 3 mocións que foron levadas á mesa no momento inmediatamente anterior ao inicio do pleno, pero que, bueno, esencialmente no caso do PSOE e do Bloque son as mesmas que levaron xa a comisión na que se tratou nesto. No caso do PP houve algún cambio significativo en relación á emenda que se presentou na comisión, pero en todo caso será na segunda intervención cando faga algunha referencia e me posicione ao respecto destas emendas. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Rodríguez da Costa.
Grazas, presidente. Bos días de novo. Ourense está discriminada pola Xunta de Galicia nos orzamentos do ano 2026. Sí. Ourense necesita seriatría e a necesita con urxencia. Pois sí. Porque a provincia de Ourense presenta o índice de envellecemento máis elevado e unha das tasas de longevidade máis altas de todo o Estado. Esa é unha realidade que todos coñecemos, pero que o sistema sanitario galego sigue sen asumir con feitos. E non falamos dun reto futuro, sino dunha situación presente. Hoxe en Ourense, máis do 35% da poboación ten 65 anos ou máis. Esta realidade demográfica debería implicar unha resposta asistencial diferenciada, adaptada ás necesidades da poboación maior. Pero que temos, señorías, é todo o contrario. Unha provincia que non dispón nin dun servicio, nin dunha unidade hospitalaria de seriatría, mentras outras áreas galegas, como mencionaba o anterior intervinte, como Vigo ou Lugo, si contan con dispositivos específicos para atender as persoas maiores con enfoques integrais e multidisciplinares. Non é razoable que a provincia máis envellecida de Galicia sexa precisamente a que carece de atención especializada para os seus maiores. Isto é unha forma de discriminación asistencial que non se pode seguir justificando. Por iso, desde o Grupo Parlamentario Socialista queremos deixar claro que compartimos plenamente o obxectivo desta moción, que é o de crear un servicio hospitalario de seriatría na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras. E precisamente tamén para cumplir este obxectivo presentamos unha emenda, pero de adicción, que engade un segundo punto. O que propoñemos, creemos que é sinxelo e sensato. Mentras non se establezca o servicio hospitalario de seriatría que apoiamos, a Xunta debe constituir de forma inmediata unha unidade específica de seriatría co sede no Chúo e con coordinación asistencial cos hospitais de Verín e de Valdeorras, unha unidade que teña persoal e medios adecuados e que poida comenzar a traballar xa, sen ter que esperar a un cambio estructural que a Xunta a día de hoxe nin siquiera ten previsto, porque non o vemos traducido nos orzamentos deste 2026 para Ourense. E insistimos porque sabemos que a creación deste servicio implica un proceso administrativo e que a Xunta de Galicia estas cousas, pois máis ben, as leva de forma bastante lenta. Unha unidade específica, unha fórmula funcional, flexible e viable que pode poñerse en marcha de inmediato dentro da estructura actual, dependente de outro servicio. Seralmente, neste caso, sería medicina interna. En definitiva, o primeiro paso realista para cadar o obxectivo final que, como decía, concordamos a creación de ese servicio que solicita esta moción. O Grupo Socialista xa formulou esta mesma demanda de servicio de seriatría e a resposta da Xunta de Galicia foron sempre as mesmas. E vamos a lembrar unha pregunta parlamentaria realizada por o meu compañeiro Julio Torrado, a 44.187, concretamente, registrada o 5 de decembre de 2022, na que preguntaba polos motivos polo que o sistema público galego non tiña implantado servicios de seriatría nas áreas sanitarias. A resposta da Consellería de Sanidade, asinada o 13 de decembro de 2023, foi a seguinte, e cito literalmente: o Servicio Galego de Saúde garante unha atención de calidade á poboación anciá polos servizos de medicina interna ou internista e o profesional capacitado para a atención integral das persoas de idade avanzada. E engadían que en Galicia existen programas específicos de atención á cronicidade e as enfermedades crónicas en idade avanzada. Pois ben, señorías, esa é precisamente a mostra do inmobilismo e da falta de visión que padecemos, porque atender a persoas maiores dende medicina interna non é facer seriatría, é simplemente facer o que se pode ante unha ausencia dun servicio especializado. A seriatría non é só atender unha persoa de idade avanzada, é un modelo asistencial integral que analiza a funcionalidade, a autonomía, o risco de deterioro cognitivo, a fragilidade e o seu contexto social. É un enfoque que busca mellorar a calidade de vida e evitar a dependencia, non só curar unha enfermidade puntual. Por iso, señorías, aprobamos
esa proposta e presentamos a emenda de adición. Tamén o noso grupo presentou iniciativas que serán debatidas no Parlamento de Galicia para a creación inmediata, que ten relación co que falamos, coa poboación envellecida, dunha unidade integral de ictus, porque a Xunta de Galicia leva anos desatendendo estas necesidades. Onte leíamos unha noticia de que xa existía de que en novembro se va a dotar Ourense desa unidade de ictus. Pero temos que decir que non é unha unidade integral. Partimos de profesionais que xa ten o propio servicio nestes intres e, ademais, unha unidade de ictus integral evitaría derivar a pacientes con ictus grave cara ao Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo para a realización de trombectomías mecánicas ou outros procedementos de neuroradioloxía intervencionista. E isto non o vai a impedir a unidade que anunciaba onte o presidente Rueda. A isto tamén se engade un problema que é a logística de transporte medicalizado dos pacientes. A pesar de activar este código ictus, sigue sin funcionar correctamente, producíndose frecuentes retrasos no traslado ao CHUE e problemas recurrentes de cobertura médica. E esta situación, como comprenderán, supón unha perda de tempo asistencial crítico, pois as primeiras horas, os primeiros minutos tras un ictus son determinantes para a supervivencia e para as posibilidades de recuperación funcional. Por elo, non deben confundir a cidadanía de Ourense con anuncios baleiros e deben acceder dunha vez a implantar a unidade integral de ictus e este servicio de seriatría na provincia máis envellecida de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Iria Carreira. Grazas, presidente. Moi bo día. Temos un país profundamente envellecido. Por cada persoa menor de 16 anos, hai 224 que superan os 64 anos de idade. Dentro do Estado, só Asturias nos supera. As persoas de máis de 65 anos supoñen o 26,77% do total da poboación galega. Datos que son froito da converxencia de dous factores. Por unha parte, a baixada na poboación moza, porque cada vez nacen menos crianzas, pero tamén porque a mocidade continúa emigrando. Porque neste país soportamos a maldición da emigración. É evidente que por parte do Goberno galego non existe ningunha vontade nun cambio de políticas, porque parece que non lles doe que a xente moza siga collendo maletas e facendo a súa vida fora de Galiza. Mais Galiza envellece porque tamén se incrementa a esperanza de vida. E isto non é algo malo, é algo positivo que dá conta da calidade de vida da poboación que foi mellorando ao longo dos anos. Estes índices, estas taxas que veñen incrementándose progresivamente conforme se consolida esa caída na poboación moza, vimos precisamente como foron ascendendo e vemos que a tendencia é que o continúen a facer no futuro. Mais é preciso pôr o foco en como se produce ese envellecemento. O incremento na esperanza de vida non significa que esta sexa sempre en condicións óptimas. Os datos apuntan que, de media, entre 5 e 7 anos de vida van estar condicionados por algún tipo de deterioro, de discapacidade ou por algún tipo de necesidade de cuidados. A senectude trae consigo características e casuísticas propias, cuestións biolóxicas, porque existen multitude de patoloxías nas que a idade é un factor de risco en si mesmo, mas tamén porque a patoloxía non é igual nunha persoa moza que nunha persoa maior. Ademais de que nunha persoa maior acostuman a coexistir varias patoloxías. Os fármacos tampouco actúan igual.
E, ademais, compre ter presente que esta é unha poboación que está frecuentemente polimedicada. Segundo a Organización Mundial da Saúde, a metade da poboación anciá utiliza 5 fármacos ou máis de xeito simultáneo, cos riscos que isto supón para a súa propia saúde. Fronte a isto, a atención que se lle dá á xente maior por parte do Goberno galego deixa moito que desexar. No plano social, coa ausencia absoluta de estrategias e actuacións para lograr un envellecemento activo e reducir eses 5 ou 7 anos que comentaba anteriormente nos que empeza a aparecer algún tipo de deterioro, mas tamén pola falta de medios públicos para atender á dependencia. Falarase na quenda de tarde máis en profundidade na moción que trae o BNG a debate neste Parlamento, pero non compre non esquecer, cal é a situación dos servizos de axuda no fogar, precarizados e afogados, os centros de día públicos inexistentes nunha boa parte de concellos ou as residencias de maiores privatizadas e convertidas nun caixón desastre onde a Xunta de Galiza vai metendo todo o que lle molesta. E o mesmo acontece no plano sanitario. A atención primaria a día de hoxe non é quen de atender aos problemas da poboación. A atención longitudinal cada vez é máis complexa, porque o raro é sermos atendidas sempre pola mesma médica de cabeceira. A actividade preventiva nas consultas de medicina de familia diminúe ao mesmo tempo que estas consultas se van masificando. O seguimento e a atención a pacientes crónicas, moitas destas pacientes, xente maior, é a primeira en resentirse en conxunturas especiais que cada vez son menos excepcionais. E compre tamén ter en conta cal é a situación dos propios servizos de medicina interna, precarizados, unha vez máis, e con cadros de persoal que non son suficientes para atender debidamente a todas as pacientes que teñen asignadas. Son precisas as equipas multidisciplinares na atención primaria, mas tamén na atención hospitalaria. E son precisos os servizos de xeriatría, especializados na atención a persoas maiores para darlles a mellor atención sanitaria. Do mesmo xeito que falamos da necesidade de que crianzas e a poboación infantil sexan atendidas por pediatras polas súas peculiaridades, polas súas especificidades, o mesmo sucede coas persoas maiores. E o Partido Popular éncheselles a boca enunciando en canto incrementan as cifras de pediatras nos Sergas mentres que a poboación infantil diminúe. Despois habería que facer unha análise desas cifras, se son reais ou non, ou a onde se van destinando, pero non imos entrar hoxe aí. Se mentras que diminúe a poboación infantil, vostedes presumen de que incrementan o número de pediatras, que fai o Goberno galego mentres as taxas de envellecemento se incrementan ano tras ano? Cales son os plans e proxectos do Goberno galego ante a perspectiva de que estas taxas sigan incrementándose? Todo se resolve, e así o fixo tamén o conselleiro durante a interpelación da que deriva esta moción, botándolle a culpa a quen pase por diante, sobre todo a falta de médicos como se houbera unha praga bíblica que os erradica da face da terra. Curiosamente, a sanidade privada non adoece desa falta de médicos. Mas que previsión fixo o Goberno galego para ter xeriatras nos Sergas cando os datos e a súa tendencia apuntaban á situación que estamos describindo e que estamos padecendo hoxe? O certo é que en Galiza só existen 2 servizos de xeriatría, un na área sanitaria de Vigo e outro na área sanitaria de Lugo. Se ben estes servizos son importantes, son claramente insuficientes para a nosa realidade demográfica. Desde o BNG apoiamos a creación e desenvolvemento dun servizo de xeriatría na área sanitaria de Ourense, mas introducimos unha emenda de adición na liña de que Ourense sexa o seguinte chanzo, mais a posteriori estes servizos de xeriatría se estendan a todo o país. Non podemos pasar por alto que Ourense, precisamente sendo a área sanitaria que atende a poboación máis envellecida de Galiza, nin conta con este servizo de xeriatría, nin conta, como xa se fixo alusión na intervención anterior, cunha unidade completa e integral de atención ao ictus, sendo esta unha patoloxía na que a idade é un factor de risco fundamental e que ademais é fonte nova de patoloxía e de dependencia e, a pesar dos múltiples anuncios, volve a non aparecer no proxecto de orzamentos para o ano 2026. Mas tampouco pasamos por alto a necesidade de que estes servizos cheguen a todos os hospitais.
Por iso, desde o BNG, imos apoiar esta moción do Grupo Mixto, do mesmo xeito que fixemos hai escasos 15 días na Comisión Quinta, e de xeito coherente co que sempre defendemos, que o sistema sanitario se adecue á poboación que temos a día de hoxe e sexa capaz de actuar tamén de xeito preventivo para mellorar a calidade das persoas maiores. Mas introducimos esta emenda porque creemos necesario que, se ben é preciso comezar xa pola área sanitaria de Ourense, tamén é necesario atender as demais áreas sanitarias e implementar este servizo específico nos demais hospitais, nas demais áreas sanitarias, co obxectivo de garantir unha atención especializada a todas as persoas maiores en igualdade de condicións independentemente de onde elas vivan. Máis nada. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Amigo. Bos días, señorías. Moitas gracias, presidente. En primeiro lugar, quero recoñecer o fondo da preocupación que expresa esta moción, como así o fixen na Comisión Quinta, cando se presentou unha iniciativa similar. Coincidimos plenamente en que Galicia, e moi especialmente as provincias de Ourense e Lugo, afrontan un reto demográfico de enorme magnitude. Afortunadamente, somos unha das sociedades máis lonxevas do mundo e ese é un logro colectivo que debemos de celebrar, pero iso tamén conleva unha gran responsabilidade. A responsabilidade de garantir que esa maior esperanza de vida se traduza en máis anos vividos con saúde, con autonomía e con dignidade. En esa tarefa, a atención sanitaria ás persoas maiores é clave. E saben, porque tamén o dixen na Comisión Quinta, que son unha gran defensora dos xeriatras na atención do maior, porque a vin nacer no meu hospital en Lugo, e sen de primeira man do que falo, da importancia que estes profesionales teñen no cuidado da saúde dos nosos maiores. Todos estamos de acordo en que o envellecemento da poboación require adaptar servicios, reforzar a coordinación entre niveis asistenciais e incorporar o coñecemento específico dos profesionais da xeriatría. Pero, dito isto, tamén é xusto lembrar que Galicia leva anos anticipándose a este reto. Temos un modelo asistencial avanzado, baseado nunha visión integral da persoa, que combina atención primaria, atención hospitalaria e atención domiciliaria. O Servicio Galego de Saúde non improvisa, señorías. Planifica e adapta continuamente a súa rede asistencial á realidade poboacional. E a provincia de Ourense é un bon exemplo disto. É a área sanitaria que conta con máis centros de saúde en todo Galicia. Conta con 7 equipos de soporte de atención domiciliaria, o SESAT, con servicios de hospitalización a domicilio tanto en Verín como en Valdeorras como en Ourense. E cunha rede liderada por internistas que integra a atención a pacientes crónicos, complexos e fráxiles. E iso, señorías, é unha atención integral real, aínda que neste momento, excepto no barco de Valdeorras, non conte con xeriatras. E tamén temos que falar dese plan estratéxico do paciente crónico complexo, que pronto será unha realidade. E permítame un inciso aquí, en relación ao que falou a señora Dacosta e tamén se comentou por parte do Bloque Nacionalista. Miren, a política sanitaria seria faise con planificación e non con titulares de última hora. A unidade de ictus de Ourense forma parte da planificación estratéxica do Sergas, no que Galicia leva anos desenvolvendo. Son unidades nas distintas áreas sanitarias que se están implementando co obxectivo de garantir igualdade. E mire, iso non se fai nin en 15 días, nin un mes, nin en 6 meses.
Costa moitos meses esta planificación, porque é unha planificación que cada unidade que se abre ten que abrirse con garantías nas que conta unha perfecta adecuación dos espacios, unha perfecta coordinación entre servicios, porque hai moitos servicios implicados nestas unidades, desde os servicios de urxencias, pasando por os servicios de neuroloxía, de neurocirurxía, de rehabilitación, de cuidados intensivos, de cardioloxía, de radioloxía intervencionista, dun apoio do traballo social, dunha formación específica de todos estes profesionales e, por suposto, dunha dotación de tecnoloxía. Iso é o que significa abrir unha unidade de ictus, non un anuncio así que se lles ocurre. Bueno, vamos a seguir co que nos trae aquí. Señor Ojea, eu non sei que lle ten que recriminar o conselleiro. Podemos escoitar todos na resposta da súa interpelación que dixo do compromiso de dotar de xeriatras a todas as áreas sanitarias de Galicia. E hai unha cousa que debemos de saber, os xeriatras son fundamentales e eu, como dixen, son unha gran defensora, pero non traballan illados. Hai que entender que a atención das persoas maiores é necesariamente multidisciplinar entre todos os niveles asistenciais, empezando polos médicos de familia e por outros especialistas, xunto con enfermeiros especializados, terapeutas ocupacionais, traballadores sociais, todos forman parte dese engranaxe que permite ofrecer esa atención de calidade. E todos sabemos que a xeriatría é unha disciplina que achega esa visión integral da persoa maior, que axuda a priorizar tratamentos e evitar ingresos innecesarios e mellorar a calidade de vida. Pero tamén sabemos que Galicia necesita máis profesionais desa especialidade. Por iso a Consellería de Sanidade leva anos traballando nesa dirección. E cada vez que falamos desa necesidade, eu, señores da oposición, que se lles enche a boca de falar aquí desa falta de especialistas, falando de formación, pediríalles que lle pidan ao Goberno do señor Sánchez que aumente esas plazas de formación nas especialidades que máis precisamos. Porque, mire, Galicia, na última convocatoria de MIR, ofertou o 100% todas aquelas plazas de formación en xeriatría que o Ministerio lle permite, así as ofertou. E gracias a eso contamos con 14 residentes formándose no noso sistema sanitario. Falo de formación en xeriatría. E esa é a mellor garantía de futuro, formar profesionales e integrar a xeriatría dentro dun modelo de atención transversal e coordinado. Por iso, señorías, entendemos perfectamente o sentido da moción, pero non podemos apoiar literalmente esa moción. Non se trata simplemente de crear un novo servicio hospitalario sin unha planificación previa nin unha avaliación das necesidades concretas. E o que propoñemos é seguir avanzando con rigor, fortalecendo os equipos existentes, incorporando xeriatras de forma progresiva e avaliando a creación de novas unidades cando existan recursos humanos suficientes e o contexto asistencial así o aconselle. Por iso lle presentamos esa emenda transaccional, señor Ojea, que eu pediríalle que se acepte sería perfecto para todos. Seguir potenciando esa atención integral ás persoas maiores, continuar impulsando a formación e a incorporación dos profesionales e avalar técnicamente a viabilidade da creación dese servicio de xeriatría na área de Ourense. Porque con esta emenda recoñecemos a importancia dos servicios de xeriatría, pero, señorías, non podemos esquecer nin menospreciar como fai o Bloque o BNG, o modelo galego de atención que temos en Galicia, un modelo próximo, innovador e eficaz, que chega a todos e a cada un dos fogares galegos. E, señora Carreira, vostede que é profesional da sanidade, lanzolle unha pregunta. Vostede cree que a área de Santiago, que penso que a conoce perfectamente, desprecios maiores, ou non están ben atendidos porque Santiago non conte con geriatras? É vostede o que pensa? Mire, nós temos un sistema que aposta pola transversalidade, pola coordinación e pola eficacia e a eficiencia no uso dos recursos públicos.
Escoitamos recentemente todos a ferramenta do Telea que nos falou o gerente, unha plataforma de seguimento domiciliario do Sergas que permite de forma integrada unir o IANOS 5 en control remoto e seguro dos pacientes. Todas estas ferramentas xuntas fortalecen unha sanidade galega máis próxima, máis eficiente e centrada nas persoas, reducindo hospitalizacións e mellorando os resultados en saúde. Ourense non está esquecida, señorías. Ourense é unha área prioritaria con programas de seguimento domiciliario pioneiros, con atención próxima e humana, con profesionais extraordinarios que dan unha resposta diaria ás necesidades dos maiores. O reto demográfico é enorme, pero tamén é unha oportunidade para facer de Galicia un referente na atención ao envellecemento. Temos tecnoloxía, planificación e compromiso e, sobre todo, temos algo que non se improvisa, un sistema público de saúde forte, humano e preparado para os desafíos de futuro. Por eso espero que se acepte esta enmenda transicional. E simplemente para rematar e contestar nun medio segundo, señor Ojea, estes son os orzamentos deste ano. A provincia de Ourense conta con 488 millóns máis que no ano 2025. Solo por darlle uns datos, incrementas un 41% o investimento en bonos de dependencia, destina 800.000 euros a ese programa básico de familias con fillos en risco de exclusión. Mire, hai 35,6 millóns de euros para ese reforzo do complexo hospitalario de Ourense, 700.000 euros, remato xa, para a mellora do hospital de Verín, ou ese máis de 1 millón de euros para o Centro Integrado de Saúde. Ourense non está discriminado. A Xunta de Galicia, cando fai os orzamentos, pensa en todos e cada un dos habitantes desta comunidade. Gracias. Grupo autor da moción, señor Ojea. Gracias, presidente. Saúdos de novo. Bueno, despois do que pasou na provincia de Ourense cos incendios e despois do tremendo esforzo que calquer goberno responsable tería que realizar para revertir a situación desastrosa que trouxe como consecuencia, só faltaría que o orzamento global para a provincia de Ourense non aumentase un chisco. Lóxicamente, aumenta bastante menos do que nós pensamos que debería aumentar para paliar a situación catastrófica provocada por os incendios. Xa dixen en algunha comisión, seguiremos analizando no futuro, que os incendios afectaron a inversión en todas as áreas de goberno, en todas as consellerías. Todas as consellerías, dun xeito ou doutro, se viron afectadas na súa xestión por os incendios da provincia de Ourense e por a necesidade de restablecer, como mínimo, a situación que tiña a provincia, como mínimo, claro, porque eso non sería suficiente. O que tratamos, como sempre dicimos, é de revertir a situación de discriminación. Entón, bueno, só faltaría que non aumentaran algo os orzamentos. Claro, trátase de dar non sei, unha especie de mimo simbólico presentando os orzamentos en Celanova. Bueno, é un guiño, non? Como si un caramelo, non? Tamén temos que recordar que con independencia de que o orzamento sexa pequeno, tamén o que despois importa é o seu grado de execución, que tamén sempre nos quedamos cortos neso, e no grado de eficacia de gastar os cartos, porque os cartos tamén se poden gastar e podense malgastar, é dicir, sin de por riba de que a provincia de Ourense reciba unha cantidade escasa de cartos e despois encima non se executan, como hai xa precedente suficiente nese aspecto, ou encima se gastan malgastados, pois estamos peor. Bueno, vamos ao tema das emendas, que xa dixen que me iba a posicionar. O bloque direi o mismo que lle dixen na comisión. Lóxicamente, nós demandamos local, pero pensamos global, non? É dicir, cando pedimos esa área
para a provincia de Ourense, para as áreas da provincia de Ourense, ese servicio, lógicamente, por sentido común, desearíamos que tuveran todos aqueles lugares onde fora necesario, pero de Galicia, de España, de Europa e do mundo, eso xa é por lógica. Pero claro, focalicemos no que estamos pedindo e, lógicamente, pois non vamos a aceptar a emenda porque, aparte de caer de caixón, que desexamos o ben universal en todo o mundo, eso é como xa lle dixen na comisión que se vostede me pide de arreglar un tellado nun centro educativo no lugar X, eu tamén podo facer unha emenda, pois que se arreglen os tellados en todos os sitios onde o tellado está mal. Eso, bueno, no caso do Partido Socialista, hai un cambio de contexto. Fixeron unha emenda que é similar a que se fixo na comisión, pero vostedes recordan que na comisión dixen que o que pretendía fundamentalmente aceptando esa emenda era que se retratase o PP. Lógicamente, a emenda do Partido Socialista ten bastante sentido común, non? Digamos que é realista, que se non se consigue facer de xeito inmediato nas 3 áreas sanitarias, que se vaya empezando nunha. É bastante realista, é bastante, digamos, con bastante sentido común. E por eso, naquel momento, aceitei a emenda porque permitía que se retratase mellor o Partido Popular, que votou en contra, o sea, inde por riba, facilitándolle a cuestión, como se lle facilitaba na emenda do Partido Socialista, que era empezar por un área, entón dixen, voulles aceptar para que se retraten, e votaron en contra, con cual xa quedaron retratados, e non lle vamos a aceptar, xa digo, hai un cambio de contexto, os cambios de contexto modifican o senso das palabras e o senso dos pronunciamentos, non porque non nos parezca lógica, que sí que é lógica e sí que ten certo senso, pero vamos a mantenernos na nosa pretensión inicial de que as 3 áreas sanitarias de Ourense reciban cuanto antes este servicio. Toda vez que, como digo, o Partido Popular xa se retratouse na comisión votando incluso en contra desta facilidade que se lle estaba dando. Bueno, os que se ablandaron un pouco foron o Partido Popular, porque o Partido Popular na comisión fixera unha emenda de institución así máis simple que viña a decir seguir facendo o que estamos facendo. Bueno, e votaron en contra. Viña a decir eso, máis ou menos. Seguir incrementando recursos dedicados, etc. E agora xa afinaron un pouco máis. Donde había un solo punto, agora hai 3. Bueno, manteñen como punto o que decían na comisión, seguir potenciando a atención integral, etc. Continuar impulsando e logo añaden un terceiro punto que é avaliar técnicamente a viabilidade de creación dun servicio de xeriatría. Avaliar técnicamente a viabilidade. Bueno, a ver, eu entendo normalmente a viabilidade cando se fala de empresas, pero bueno, por que non vai ser viable a creación dun servicio de xeriatría? Remate, por favor. Hai algún cambio, non sei, hai algún cambio na provincia de Ourense nas condicións físico-químicas, climáticas ou do valor da gravedade para que non funcionen os equipos? Non sei porque non pode, se necesita un estudo de viabilidade técnica da creación do servicio. Lógicamente, tamén pensamos que a condición necesaria pero non suficiente é a existencia de profesionais, pero podes ir facendo un paralelo a búsqueda de profesionais e a preparación dese servicio, por lo tanto, tampouco aceptaremos. Non aceptaremos ninguna das enmendas, cada unha pola súa causa, e esperamos que apoyen igual esta nosa petición. Gracias, perdón, presidente, polo... Gracias. Bueno, compensa o 2 ou 3 ocasións. Continuamos coa moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Noa Presas, sobre a orientación e a xestión das políticas do Goberno galego en materia de atención ás vítimas de violencia sexual. Non se presentaron emendas. Para formular a moción ten a palabra a señora Presas. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Que oculta a Xunta de Galiza? Por que o Goberno do Partido Popular oculta a este Parlamento, a cidadanía, os medios de comunicación, asociacións de todo tipo, a información e os datos sobre un servizo que custou aos galegos e galegas 7,5 millóns de euros? Esa é a pregunta que nos facemos desde o BNG con esta moción que presentamos no día de hoxe. Unha iniciativa centrada en algo tan importante como a atención ás vítimas de violencia sexual e que ten 2 puntos moi claros
claros, moi concisos e tremendamente necesarios. Un de transparencia democrática e de fiscalización e outro para rescatar os centros de crise 24 horas de atención ás vítimas de violencia sexual das mans privadas en empresas amigas do Partido Popular para o sistema público de atención ás vítimas de violencia. Para que nos fagamos unha idea da dimensión da violencia sexual contra as mulleres e da escaseza en comparación dos recursos, temos que ver os números e os datos. Números e datos que non quixo contestar nin responder cobardemente a conselleira de Política Social e Igualdade, e poderíamos engadir e cobardía, no pasado pleno, parapetándose unha vez máis nas fake news, na demagoxia e na difamación da oposición. Mais a realidade é que cos datos na man sabemos que en 2024 houbo en Galiza 880 delitos coñecidos contra a liberdade sexual. A propia Xunta recolle nos seus informes sobre a aplicación da Lei Galega de Violencia que os distintos programas específicos para a violencia sexual atenderon alrededor de 130 vítimas. Pois isto é unha extrapolación ben sinxela. Isto sería o 14,7% das vítimas que houbo en 2024. Das vítimas, insistimos, que son oficiais, das vítimas que acudiron a unha institución xudicial e que, polo tanto, presentaron unha denuncia, cando sabemos, ademais, que a maior parte das denuncias de violencia sexual non chegan a presentarse, non chegan a acudir a un tribunal. Polo tanto, insisto, tendo en conta o número de vítimas oficiais que houbo nunha institución xudicial no ano 2024 e cantas foron atendidas por distintos programas da Xunta, non chegarían a un 15% das vítimas de violencia sexual. Polo tanto, é evidente que precisamos máis recursos e revisar o funcionamento dos recursos que temos para ver se funcionan. Insistimos en que é injustificable a falta de transparencia do Goberno galego. A finais do ano pasado, cando decidiron privatizar un recurso que podían prestar directamente desde o servizo público, tiveron a contestación de máis dunha trintena de organizacións feministas e tamén do Bloque Nacionalista Galego como líderes da oposición. Vostedes decidiron seguir coa súa folla de ruta, privatizar nunha macroconcesión para Eulen e OHL un servizo tan delicado que trata de dereitos humanos cando había outras opcións. Vostedes, insisto, podían reforzar o sistema público, pero decidiron montar centros privados e montar por riba eses centros privados instalados en edificios e instalacións sanitarias públicas. Inaudito o procedimento, inaudita a chapuza. Chapuza que non quedou aí. Sabemos que os protocolos de relación cos CIM chegaron tarde mal e arrastras e que ata foron incapaces de sacar en tempo e forma a campaña de publicidade para dar coñecemento á cidadanía deste recurso. Co estes precedentes é evidente que isto apunta mal. Este grupo parlamentario o que quere é facer o seu traballo. Facer o traballo que nos encomendaron os galegos e galegas, que é fiscalizar o goberno, fiscalizar aquilo que funciona mal ou non funciona e presentar alternativas. Por iso, desde hai tempo, intentamos facer o noso traballo, intentamos facer seguimento dun recurso tan importante como os centros de crise e atención ás vítimas de violencia sexual. Para iso pedimos datos e o que fai o goberno galego é obstaculizar ese dereito a información e obstaculizar tamén o dereito de transparencia á cidadanía. Non sorprende, vendo que vimos xa nas primeiras avaliacións da lei de acompañamento. O goberno galego primeiro cuestionou o Consello Galego primeiro cuestionou o Consello de Contas, despois o Goberno galego cuestionou o Consello da Cultura Galega, despois foron a polo Instituto Galego de Estatística e agora o Goberno galego dedícase a quitarlle funcións á valedora do pobo para así tapar a súa falta de transparencia e a súa falta de rendición democrática. Desde hai meses, este grupo parlamentario, e sabemos que cando menos tamén o xornal digital Praza Pública é unha asociación específica dun sector concreto da nosa cultura, leva tempo pedindo datos concretos. Nos queremos saber cal foi o número de persoas atendidas por cada un destes centros, queremos saber cantas vítimas de violencia sexual desagregadas por centros se atenderon, cantas eran menores, queremos saber cal foi o número de horas prestadas efectivas de atención psicolóxica, social, xurídica ou de todo tipo presencial ou telemática por caso, cal foi a orixe das derivacións, se que houve unha derivación, se foi policial, se foi desde un CIM, se foi desde algún outro recurso. Queremos saber tamén que actividades de sensibilización se fixeron a partir destes centros, xa que teóricamente
únicamente segundo os pregos de concesión teñen deberes nesta materia, tamén no ámbito da investigación, que acompañamentos se fixeron a familiares e persoas contornas das vítimas, etcétera, etcétera. Polo tanto, insistimos que oculta o Partido Popular. Primeiro, denegaron os datos, despois contestaron evasivas e agora din que ata que pase un ano da posta en marcha do recurso que non van dar datos. Está acabando xa o ano, poderían dar os datos se quixeran dos primeiros 9 meses de funcionamento. Da mesma maneira que, por exemplo, sabemos cal foi o dato total de denuncias no ano 2024 e temos xa o avance do primeiro semestre de 2025. Poderían facelo, que pasa que non queren e queren retrasar a xuño do ano que ven a data que habitualmente, cando non lles dá por atrasalo, presentan o informe xeral de violencia e sabemos que aí van subsumir os datos nunha xeralidade. Nos temos dereito a saber territorialmente tamén como son estes datos e iso é o que pedimos nesta iniciativa. E non o pedimos por pedir, pedímolo porque somos conscientes da debilidade deste recurso, porque somos conscientes de que falta persoal, de que coas ratios de persoal que vostedes incorporaron non se pode garantir unha atención suficiente e, polo tanto, queremos contrastar a información para ver como vostedes non están cumprindo que lles obriga a lei e como están facendo posible porque este recurso non funcione única e exclusivamente por oposición ideolóxica. Polo tanto, insistimos, é o momento de que sexan transparentes e é o momento tamén, agora que remata o primeiro ano de posta en marcha do seu funcionamento, de que rectifiquen e que reinternalicen no sistema público de atención este recurso. Polo tanto, propoñemos tamén nesta moción que se elabore unha proposta para tal efecto que se poida incorporar nos orzamentos do ano 2026, que se garanta a prestación desde o sistema público con persoal suficiente e que tamén neste proceso se faga o que non se fixo antes, que é contar coas asociacións profesionais que teñen que traballar neste ámbito. Polo tanto, insistimos unha vez máis, transparencia e compromiso cos servizos públicos, que é o que non fixo cando tomou esa equivocada decisión o Goberno galego de privatizar este recurso. Polo tanto, contra a violencia machista, menos discursos e máis recursos e máis servizos públicos. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, hoxe imos falar dos centros 24 horas, un recurso asistencial para mulleres vítimas de violencia sexual, cuxa implantación nas diferentes comunidades autónomas creo que hai que recordar que é grazas a tan demonizada polo Partido Popular Lei Orgánica 10/22 do 6 de setembro, Lei de Garantía Integral contra a Liberdade Sexual. E digo alto e claro, e gustaríame recalcaro, porque quero lembrarlle ao Partido Popular que se o Goberno da Xunta pon en funcionamento este servizo é porque o Goberno de Pedro Sánchez transferiu ás comunidades autónomas os fondos para Galicia, en concreto 6 millóns de euros para a creación destes centros. Estes centros existen tamén porque están previstos nesta lei que vostedes, ademais de votar en contra, demonizan constantemente. E repito para que quede claro, porque se non existira, se non se tivera aprobado esta lei, non poderíamos contar con este recurso, un recurso que é unha ferramenta clave para que as mulleres que despois de vivir unha agresión sexual poidan ter lugares seguros onde ser escoitadas, acompañadas, atendidas e sen xuizos previos, sen presas, sen ter que demostrar nada. Imaginen o duro que era ter que acudir a unha comisaría ou un xulgado de garda e sentarse á espera de ser atendido despois de sufrir unha situación así. Pois ben, uns centros cuxa creación xa era unha exigencia do Convenio de Estambul e do Tratado Europeo, pero para loitar contra a violencia de xénero, contra a violencia das mulleres, contra a violencia sexual, pero agora que gracias a esta lei é unha realidade. Señorías, flaco favor do Partido Popular, flaco favor lle fan vostedes as mulleres cando contan medias verdades sobre esta lei e sobre os recursos tan necesarios como este que regula e do que hoxe estamos a falar. É un recurso, además, moi necesario, porque a liberdade sexual das mulleres segue a ser vulnerada cada día con conductas que van dende o comentario máis despreciable ata o alto índice
índice de agresións sexuais que aínda sufrimos as mulleres. En Galicia, os xulgados galegos, rexistraron case 1000 denuncias por violencia sexual no ano 2024. E aínda que a taxa de víctimas situouse en 3,5 por cada 10.000 mulleres en Galicia, que é a segunda máis baixa do Estado, o número segue a ser intolerable e tamén segue a ser un tipo de violencia moi silenciada, porque aínda que outro día no debate a conselleira dicía que o 52% das agresións sexuais que se denuncian son fora do ámbito doméstico e alegaba falla de seguridade, a realidade é que os expertos din que non é así, que a maioría das agresións sexuais se producen dentro do ámbito doméstico ou familiar. O que pasa que esas son a maioría das que non se denuncian. Polo tanto, sen denunciar quedan silenciadas. Porque denunciar unha agresión sexual non é sinxelo. As víctimas moitas veces son cuestionadas. E o exemplo vimolo aquí neste hemiciclo, vimolo coa atitude do Goberno ante a denuncia de agresión sexual ao exconselleiro Villares, porque o presidente Rueda e o PPDG reproduciron o dedillo ese sinalamento á víctima, cuestionamento da denuncia e blindaxe, protección ao maltratador. Eso que tanto temen as mulleres vítimas de agresión sexual e que tanto lles disuade a hora de denunciar. Ben, todas as mulleres que sofren unha agresión sexual en Galicia, dende aquí quero aproveitar para dicirlles que as institucións judiciais as amparan e que contan agora unha lei que ademais as protexe, porque non a cuestiona, porque modifica a carga da prueba cara ao consentimento. Polo tanto, anímolas a denunciar. E por outra banda, en relación ao debate do outro día que estiven vendo na casa porque estábamos a facer folga nese momento, eu a verdade quedei abrallada con algunhas manifestacións da conselleira e non digo que nesas que se refería que somos referentes e pioneiros en todas as cousas de Galicia que as estamos acostumadas, non, digo literalmente unha frase que dixo a conselleira outro día: Galicia leva anos incrementando recursos para a loita contra a liberdade sexual de dos xeitos e o primeiro deles é a prevención e a sensibilización. Dixo que son ferramentas esenciais para reducir a incidencia. O sea, ademais de mentir, unha mentira totalmente constatable, como xa informou este verán o Consello de Contas, porque vou lembrar que o Consello de Contas sinalou que en ano 2009 había ao redor de 8 millóns de euros destinados á prevención de violencia de xénero en Galicia, mentres que en 2022 esta partida era de 2 millóns de euros, por tanto, foi unha reducción progresiva nos últimos anos deste orzamento para a sensibilización e prevención, pois ademais disto, deixou totalmente en evidencia o Director Xeral de Violencia, que dixo no verán a resposta deste informe do Consello de Contas. O número de asesinatos de mulleres vítimas de violencia de xénero non ten ningunha relación directa causa-efecto coa intensidade das políticas de prevención e sensibilización contra a violencia de xénero. Polo tanto, nos valorou a utilidade destas políticas. Entón, en que quedamos, señorías do Partido Popular? Cre este Goberno que as políticas de prevención son unha ferramenta esencial, pero levan anos reducindo o orzamento, ou non valen para nada e por iso reducen? Deberían vostedes explicalo. Por outra banda, a segunda mentira que dixo a conselleira, tamén constatable, foi que esta lei de protección contra as mulleres que sufren violencia sexual tamén regula unha serie de prestacións en favor das víctimas de violencia sexual para garantir súa autonomía económica e para facilitar unha recuperación integral. Pois ben, falaba outro día a conselleira de que existía en Galicia un orzamento adicado a isto, a partida dentro da partida 313D, que era de 1.272.638 euros. Pois, transcurridos 9 meses, como dende a aprobación destas orzamentos, non se estableceron nin os criterios de reparto, nin se repartiron estas axudas. En que se amparaba a conselleira que sostivo tamén outro día a señora Arias no seu debate? En que non se podían facer efectivas estas axudas porque non se aprobaran na conferencia interterritorial os criterios de acreditación de condición de víctimas. Primeiro, isto non é certo. No mes de xuño non se pode chegar a un acordo sobre os criterios de acreditación da condición de víctima na conferencia interterritorial. Por que? Pois pola política obstrucionista do Partido Popular en todos os consellos interterritoriais por mandato do señor Feijóo, mellor dito, por mandato da presidenta da Comunidade de Madrid, que é finalmente a que manda. Segundo, ante esta incapacidade de chegar a este acordo, a ministra, dende o Ministerio, se lles informou ás diferentes comunidades autónomas da posibilidade de que elas, en función do seu propio autogoberno, poideran determinar estes criterios. A conselleira sabe, pero minte. Polo tanto, non existe problema legal nin xurídico ningún para que dende Galicia se establezan estes criterios e se repartan as axudas. Polo tanto, segunda mentira da conselleira.
E, por último, falaba tamén a conselleira de que había unha cantidade inxente de recursos destinados á prevención e falaba dos centros Quérote e dos puntos lilas. Pero onde queda a educación afectivo-sexual esencial para loitar e para previr nun futuro as agresións sexuais ou todos os delitos que atentan contra a liberdade sexual das mulleres, que somos as principais víctimas? Onde queda? Porque levamos ando dende o Partido Socialista insistindo na necesidade de que na educación regrada se inclúa a educación afectivo-sexual e a Xunta non quere, non lle dá gana de incluíla. E despois, para finalizar, nos queremos anunciar que imos apoiar esta iniciativa. Nos creemos que dende a oposición temos que ter dereito a poder fiscalizar como están a funcionar estes centros, porque estes centros son uns recursos esenciais, pero que para que funcionen necesitan unha atención psicolóxica, xurídica e social 24 horas do día e 365 días ao ano. E iso é clave, porque non só basta con consignar nun escrito na lei estes dereitos, senón que despois hai que aplicalos. E para iso hai que escoitar as mulleres, hai que tener os profesionais aceitados e a disposición durante, eso, como dicía, 24 horas do día, 365 días ao ano. Para que? Para que as mulleres podan seguir denunciando sen sentir medo e poidan seguir tendo dereito a vivir libres. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Arias. Señora Arias. Cambiaron, entonces o puxeron mal. Señora Prado. Grazas, señor presidente. Señorías, nada me gustaría máis que poder afrontar este debate pois coa rigurosidade e a seriedade que se merece unha cuestión tan importante como a necesidade de que todas as administracións poñan a disposición das vítimas de violencia de xénero os medios e recursos suficientes tanto para a súa protección como para a erradicación desta lacra. Pero resulta moi difícil afrontar este debate nestes termos cando a outro lado nos atopamos con todo o contrario, cunha esquerda carente de rigor, de seriedade e o peor de todo, de coherencia á hora de reclamar eses necesarios recursos. Unha esquerda, señorías, que, como lle dicimos moitas veces, moi bravos en Galicia e moi mansos en Madrid. Só así se entende, señorías, que mentres aquí critican a Xunta destes centros de crise de 24 horas, non lles escoitei, señora Presas, ningunha crítica cando o Goberno central non aportou financiamento para a súa posta en marcha, se desatendeu a elaboración dos protocolos de actuación e se despreocupou de cal debía de ser a mellor ubicación. Ao igual que mentres aquí reclaman a Xunta que poña a disposición das víctimas máis recursos, sabendo que Galicia é unha das comunidades con mellores recursos de protección, son incapaces de denunciar os recortes que aplica o Goberno central nesta materia e mesmo os apoian. E non, señora Castro, nós, o Partido Popular, non podemos apoiar os recortes en dereitos como a aprobación das leis que benefician a agresores sexuais, a costa de revictimizar as súas víctimas. Recortes na protección xudicial, como negarse a dotar todas as cidades galegas de xulgados específicos de violencia de xénero, a costa de colapsar os existentes e privar as víctimas de xustiza próxima e eficiente que necesitan, señorías, e recortes na seguridade como o que supón a falta de efectivos policiais, cando sabemos que máis do 50% dos delitos deste tipo, sí, señorías, se producen fora do ámbito doméstico. Se realmente defenden que as víctimas conten con máis recursos, señorías do BNG e do Partido Socialista, aplíquense o conto e prediquen co exemplo ali onde gobernan, porque supoño que se saberá a señora Presas que o Concello de Cangas, por exemplo, do que tanto falan ultimamente, cunha alcaldesa nacionalista a que vostedes defenden moitísimo, pois é o único da comarca do Morrazo que non está adherido ao sistema de protección Biogen. Como tampouco está Ribeira,
que ata hai pouco tiña un alcalde nacionalista que non moveu ningún só dedo para adherirse a este sistema de protección das víctimas. Eso sí, estaba moi ocupado e preocupado en quitar o corazón e poñer unha B, porque a ideoloxía do Bloque sempre está por riba de resolver os problemas das víctimas, en este caso das mulleres. E como ata este mesmo ano tampouco estaba adherido o Concello de Lugo, que ata hai só uns meses era a única das grandes cidades de Galicia que non formaba parte da rede Biogen. Por certo, señorías do BNG, xa que falamos de Cangas, a min chámame a atención que os que opoñen o grito no ceo cando as protestas son contra eles, son os mesmos que chaman a axitar as rúas con este documento que coñecimos do 15 de outubro, da UPG, si é da UPG, faga así, señora Rodil, que o ten que coñecer e estudar ao dedillo, senón os coroneles e máis ben a coronela se enfada. Miren, a que chama a UPG? Pois chama a violencia, a manifestación e o alboroto. E que propón no ámbito do feminismo, señora Presas? Pois mire, dedícalle 6 liñas, única e exclusivamente, impulsar novas e masivas movilizacións sociais e comenzar polo próximo 25 de novembro. Esa é a súa proposta no ámbito do feminismo, señorías. Por que? Bueno, porque a UPG, materializando ca CIGA, porque eu sempre digo que a CIGA ten un partido que é o BNG, e o BNG foi ao País Vasco a recibir instruccións de Bildu de instigar a cale borroca en Galicia e tamén a cale borroca no feminismo, señora Presas. Esa é a súa proposta en materia de igualdade. Eso sí, as manifestacións son legítimas si son contra o Partido Popular e contra a Xunta. Ahora, si son contra os alcaldes e alcaldesas da comarca do Morrazo, é hostigamento. Pois mire, señora Presas, se vostedes queren menos discursos e máis discursos, fale cos alcaldes e alcaldesas de Brión, da Teixeira, de Cuntis, de Mazaricos, de Camariñas e moitos máis concellos gobernados polo Partido Socialista do Bloque Nacionalista Galego, ou polos dous, que nin siquiera contan cun centro de información á muller e obrigan as súas veciñas a desplazarse a outros concellos para poder recibir os seus servizos. Pero a vostedes eso dalles igual, vir aquí a criticar a Xunta e sacar, como sempre, o comodín das privatizacións, verdad? De feito que supoño que lles resulta doado facelo. Sabe por qué, señora Presas? Porque vostedes están moi familiarizados con este termo. E vou dicirlle por qué. Foron vostedes en Santiago de Compostela, co alcalde Sánchez Bugallo, os que contrataron, privatizaron con Eulen, esa empresa tan demonizada, os servizos de dinamización social, igualdade, formación e educación de colectivos en risco de exclusión social. E daquela, señora Presas, non estaban na oposición, estaban no goberno. E sabe quen era a teniente da alcaldesa? A señora Socorro García Conde, hoxe xefa de gabinete da alcaldesa Goretti San Martín. E son vostedes tamén os do Concello de Mazaricos ou da Deputación de Lugo, os que privatizaron a rede pública de residencias da provincia. Lean o que di aquí, a UPG. Que di a UPG? Pois que hai que manifestarse en defensa dun sistema público de cuidados, incluídos as residencias. Páxina 7. Tamén terán que ir facer algunha manifestación diante da Deputación de Lugo, diante do Concello de Mazaricos e diante de todos os concellos gobernados polo BNG que teñen privatizados servizos de cuidados, señorías. Dito isto, tamén quixera recordar unha frase súa, señora Presas, no pasado pleno, non? Abro comillas. O corpo das mulleres palestinas está sendo usado como arma de guerra. Ao fío disto, señora Presas, gustaríame que tanto vostede como o resto de deputados e deputadas do BNG amosasen a mesma firmeza, a mesma contundencia e a mesma sororidade, señora Presas, a hora de condenar a violencia exercida polo réxime dictatorial de Nicolás Maduro contra as mulleres de Venezuela. Si, fagan a min gustaríame que en vez de facer alzaran a voz e se solidarizaran
tamén con esas mulleres que só polo simple feito de manifestarse contra o réximen, e ora poden reírse e facer buf, tiveron que sufrir violencia sexual, de xénero, manoseos, casos de desnudez forzada, requisas corporais invasivas e ata a denegación dos dereitos reproductivos. Saben como está iso en Venezuela? Pois apliquen o conto. Pero tristemente sei que non o van a facer, porque para vostedes todas esas víctimas, señorías, son igual de fascistas que a Premio Nobel da Paz, a señora María Corina Machado. Unha muller que xunto á súa familia leva anos sendo vítima de agresións, de hostigamento e de intimidacións por parte do réxime de Maduro só por defender os dereitos humanos, a liberdade e a democracia en Venezuela, e a miles de mulleres hostigadas, violadas e agredidas sexualmente polo réxime do dictador Maduro, ao que vostedes apoian, señorías. E remato xa. Quixera pedir a votación por puntos. Coincidimos na necesidade de coñecer todos os datos dos programas e actuacións realizadas en cada un dos centros de crise. Eu celebro, señora Presas, que no pleno pasado a señora conselleira xa dixo que iba a traer ese informe, que estaban elaborando un informe anual. Vostedes o queren mensual, trimestral, semestral. Pois mire, un informe anual. Non hai ningún tipo de falta de transparencia, non hai ningún tipo de ocultación, señora Presas. A conselleira comprometeuse e nós imos apoiar o punto 1 se nos deixa votar por puntos. E o punto 2 non o podemos aceptar, que diga que estes centros están privatizados, cando a realidade é que se trata de centros públicos e gratuítos que son supervisados, controlados e administrados pola Xunta de Galicia. Sí, remato xa, señor presidente. Eu, señorías, coincido ca UPG no seu escrito de xaneiro de 2025, cando decía que o feminismo galego, concretamente o dos nacionalistas, vive nunha situación de esfarecemento e anemia. Tomen nota e traballen máis polo feminismo e deixen as manifestacións, o alboroto e o algarada para outras cousas. Moitas gracias. Grupo autor da moción, señora Presas. Grazas, presidente. Pois sí, señora Prado, desde o Bloque Nacionalista Galego reivindicamos as mobilizacións do feminismo, mobilizacións en as que nin vostede, nin eu poderíamos ser deputadas, ter dereito a voto e estar neste Parlamento, por exemplo. Sí. Mire, a rigorosidade e a seriedade no Partido Popular en materia de feminismo e de igualdade das mulleres xa hai moito tempo que a perderon. Hai moito tempo que a perderon e para mostra a súa intervención, que tivo que aproveitar os segundos de regate que lle concedeu o presidente do Parlamento para poder citar os asuntos dos que se falaba nesta intervención, nesta proposta de moción, no lugar de poder dedicarse a ela, porque preferiu facer o que fai o Partido Popular. Fake news, difamación e algarada. Vostedes sí que fan algarada nas súas intervencións, señora Prado. Mire, o BNG traballa co mesmo rigor e coa mesma seriedade e coa mesma exactitude nesta institución en todas as institucións, pedindo recursos en todas e afinando propostas políticas concretas para cada unha delas segundo o seu ámbito de responsabilidade, como facemos nesta iniciativa dirixida a ámbitos que son responsabilidade da Xunta de Galiza, señora Prado, e vostede sabe perfectamente, aínda que intente manipular a realidade. En calquera institución, como fixemos, por exemplo, cando tivemos coñecemento dos problemas de Cometa e de Biogen, que, por certo, os de Biogen se teñen trasladado tamén reiteradamente neste Parlamento para que haxa pronunciamentos, e fixemos o noso traballo, por exemplo, no Senado e no Congreso da dos Deputados, mentres o Partido Popular non registraba ninguna súa iniciativa ao respecto, por exemplo, señora Prado. Así que aplíquense un pouco conto e intenten traballar vostedes con un mínimo de seriedade nas institucións, no lugar de intentar empregar os problemas das mulleres como un arma arreboladiza, que é o que están facendo. Sí, sí. Sí, porque en realidade
O problema é que se están dedicando vostedes a facer oposición ideolóxica e cutre a entrada do consentimento no marco da legislación. É o que están facendo. E logo veñen aquí e no lugar de facer unha intervención seria e rigorosa precisamente sobre o que se está tratando, veñen vostedes a facer o check que poderíamos facer no lugar do check de Cea Cuñada de Nadal, o check de intervención do Partido Popular, que si o terrorismo e a violencia en todos os seus espectros, Cale Borroca, UPG, CIGA, ataque a concellos do BNG e incluso medramos, ademais, en representación institucional, porque caeron uns cantos máis de rebote. En fin, señora Prado, se quixera falar en serio de algún dos temas que citou, como por exemplo dos CIMs, podería falar desa privatización dos CIM móviles que acaban de sacar vostedes no lugar de prestalo con traballadores e traballadoras ao servizo das institucións públicas, outra macroconcesión por 1 millón de euros, señora Prado, que acaban de privatizar vostedes, ou do problema de financiamento que lle din os concellos reiteradamente que hai. En todo caso, nós insistimos, queremos os datos e queremoslos xa, señora Prado, e que queremos os datos dos primeiros 9 meses de funcionamento, tal e como le vamos pedindo. Iso é un exercicio de democracia e de transparencia. Non hai por que esperar a un informe anual, porque é un ámbito que podemos fiscalizar perfectamente, señora Prado. E queremos insistir en que hai que internalizar eses recursos dentro do sistema público, porque sí, eu creo que algo tan delicado como unha agresión sexual hai que confialo en profesionais do sector público que teñan unha formación garantida, que teñan unhas condicións laborais dignas e que teñan tamén un coñecemento acumulado dentro dese servizo público como é algo tan sensible como as agresións sexuais. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Procedemos ora, tal como informei aos portavoces e á mesa do Parlamento, a prestación de promesa ou xuramento de acatar e agardar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Autonomía de Galicia do novo deputado don Moisés Rodríguez Pérez. Todo elo faremos dando cumprimento ao previsto no artigo 7.1 do Regulamento da Cámara, por o cual procedo a solicitar a prestación de promesa ou xuramento de acatar e agardar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Autonomía do novo deputado. Segundo procedimento, a fórmula é de contestar si xuro ou si prometo a pregunta que desta presidencia llevamos a formular. Prego lle responda desde o escano a pregunta que lle vou formular. Don Moisés Rodríguez Pérez, xura ou promete acatar e agardar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Galicia? Sí, prometo. Gracias, pois unha vez prestada a promesa, adquire vostede a condición plena de deputado. Benvido ao Parlamento. E suspendemos a sesión hasta as 16 horas.